Primero Carlos. Primero Carlos, sí. Los presento a los dos y yo me bajo ahí a escucharos. Si queréis, luego os digo. Continuamos el seminario con la intervención sobre patrimonio de bens culturais na fase de planificación, proxecto e construcción das estradas, ¿no? Va a intervenir Carlos Lefler por parte de la Axencia Galega de Infraestructuras, es ingeniero de caminos, es profesor también en la Universidad da Coruña y es una persona que ha vivido y ha seguido pues toda esta fase de carreteras autonómicas de los años 90 de planificación. Por tanto, conoce muy bien los conflictos que se han producido, conflictos o los diálogos que se han producido, los encuentros, como decía Ramón Villares, respecto al tema del patrimonio cultural, ¿no? Y Federico Saldaña es también ingeniero de camiños, es funcionario del Corpo de Ingenieros del Estado y ha ejercido fundamentalmente su actividad en la Dirección General de Carreteras del Ministerio de Fomento. Entonces, en esa mezcla de que las carreteras las gestiona por una parte el Estado, por otra parte la Administración Autonómica, ¿no? Pues hemos querido aquí contar con ambas experiencias, ¿no? Venga, me siento. ¿Qué hay? Buenos días. ¿Se escucha, no? Sí, yo me voy a centrar más en la fase de planificación y proyecto y Federico se va a centrar más en la fase de obras. Bien, inicialmente nosotros, por nuestra legislación, estoy hablando ya del año, por ejemplo, de la Ley de Carreteras del 74 y del Reglamento del 77, los factores que teníamos se centraban sobre todo en la funcionalidad de la vía y en los costes, digamos, en la gestión propia de la vía como su misión de elemento de transporte que lleva vehículos de un lugar a otro. Eso va cambiando y, bueno, pues hablará luego Carlos Calzadilla más de la evaluación de impacto ambiental detenidamente, pero se empieza a cambiar con la evaluación de impacto ambiental. La evaluación de impacto ambiental nace en el año 1969, como cuando la EPA establece la necesidad de integrar el criterio ambiental en la toma de decisiones. Lo que obliga a la evaluación de impacto ambiental es, bueno, pues a pensar y no solo tener los factores, digamos, de funcionalidad de la propia vía, sino en tener los factores ambientales como tema de decisión. Su lógica es aplastante, nadie lo pone en duda, no tiene otra manera de ser que tener en cuenta no solo los factores, digamos, de funcionalidad de la propia vía, sino todos, y se va expandiendo pues, por todo el mundo. A nosotros se nos introduce a través de la Directiva Comunitaria de 1985, que luego es traspuesta en el año 1986 a la legislación española, que evidentemente pues nos afecta. Hay también legislación autonómica propia de evaluación de impacto ambiental, creo que es del 90. Bueno, hablará más Carlos de ello. ¿Qué supone, además, la integración de la evaluación ambiental en los proyectos? Bueno, pues introduce también el análisis multicriterio. La toma de decisión no solamente es de un criterio, sino que es de una multitud de criterios. Nosotros podemos decir que, yo siempre cuento que los podemos agrupar en cuatro criterios fundamentales. En factores funcionales, cómo funciona la propia vía, en factores económicos. Es verdad que siempre desde el punto de vista de la Administración los estudios coste-beneficio no están siendo determinantes, ya que es muy difícil valorar cuáles son los beneficios para la sociedad de una obra pública. Factores sociales, cómo afecta a la sociedad, y por último, factores ambientales, cómo afecta a nuestro entorno, al medio ambiente. El análisis multicriterio lo que hace es una valoración ponderada de estos distintos factores y, evidentemente, es una valoración subjetiva. Yo soy el que digo, o el redactor del estudio, en este caso que entraremos, es el que establece la valoración de los distintos elementos. Esto luego se corrige en fase de información pública a través de, por ejemplo, del informe que haría la Dirección General de Patrimonio. Si nos centramos ya en los factores ambientales, vemos que estos se han ido incrementando con el tiempo. Pues tenemos que valorar la ocupación del suelo, el medio hídrico, evidentemente el patrimonio cultural, parámetros biológicos, el ruido, y hemos ido incrementando luego el número de elementos a tener en cuenta. Ahora que estamos teniendo, pues recientemente el paisaje lo hemos integrado, creo que es la ley ya desde el 2007 y nosotros ya estamos enviando informes, tiene ya también informe de la Dirección General, estoy informando del Instituto de Estudios del Territorio sobre el paisaje, y es fácil que luego pues tengamos una evaluación más exhaustiva en proyectos de los gases de efecto invernadero e incluso de la contaminación lumínica que puede estar por llegar. ¿Qué sucede si nosotros aumentamos el número de factores? Bueno, pues una cosa que todos entendemos es que, y es un problema que estamos teniendo, es imposible que nosotros cumplamos todos los objetivos. A medida que aumentamos el número de factores, los objetivos que podemos lograr de los distintos factores están siendo disminuidos. Por ejemplo, lo que es bueno para el paisaje puede ser malo para el ruido, claramente, porque y lo que puede ser, por ejemplo, bueno para las aguas puede ser malo para el patrimonio cultural. Si nos centramos nosotros ya un poco en la afección al patrimonio cultural, nosotros, bueno, pues tenemos el etnográfico, el arquitectónico y el arqueológico. Desde mi experiencia, yo llevo muchos estudios informativos y muchos trazados de nuevas carreteras. El etnográfico en general no nos está dando grandes problemas, salvo casos puntuales. Es verdad que se está aumentando quizá la percepción de la protección de los hórreos, y bueno, pues con algún cruceiro, pero no está siendo... El arquitectónico, bueno, pues estamos, quizá ahora cuando tengamos que integrar la variable paisajística, que lo hemos comentado antes, nos va a costar más integrarla en los estudios. Nosotros, el arquitectónico era muy detectable y, bueno, pues en general, pues lo podíamos, en términos generales, lo podíamos evitar. Lo que nos va a costar mucho más es evitar el posible impacto paisajístico de nuestras carreteras. Si os cogéis la guía que hizo Estudios del Territorio sobre la evaluación de los impactos paisajísticos, ahora es obligatorio, los estudios de impacto ambiental tienen que tener estudio de evaluación paisajística. Los métodos que utiliza digamos, de ocultación, pues no son aplicables a gran parte de las obras públicas o de mimetización. Y por último estamos el patrimonio arqueológico. Bueno, pues nosotros siempre afectamos es muy difícil que nosotros logremos un trazado que no tenga incidencia sobre el patrimonio arqueológico. Doy una serie de datos, Castros, doy el dato de 2.500, lo he sacado del libro de Carlos Nardi que dice de entre 2.000 y 2.500, y la verdad es que el patrimonio arqueológico, pues un día preguntaba y me dieron el dato de 1.500, no sé si es exacto o no, espero que 15.000, perdona. ¿Qué tal está? Más o menos en Galicia, estamos hablando en Galicia, con lo cual nosotros tenemos una afección importantísima. Otra singularidad del patrimonio arqueológico es que a veces es difícil de detectar. Es verdad que tienen que estar los estudios bien hechos, pero es verdad que en algún caso, igual que pasa en las infraestructuras, la orografía y la vegetación de Galicia no hace fácil que localizar algunos yacimientos. Bueno, entonces es verdad que falta, que el trabajo ha estado mal hecho. ¿Y eso qué nos da? Pues nos da un grado de indeterminación en el patrimonio arqueológico que suele ser muy complicado y que yo creo que es uno de los temas que estamos hablando todos, de cómo disminuir esa indeterminación, porque a la obra pública la indeterminación siempre es una complicación gigantesca. Y entramos en las singularidades territoriales de Galicia. Bueno, pues nosotros, lo decimos en todas partes, tenemos una serie de singularidades, dispersión de la población, quizá ustedes se den menos cuenta, los que somos de fuera, es curioso que cuando venimos a vivir aquí, una de las cosas que más nos llama la atención es mirar al campo y no encontrar un sitio sin una casa. O sea, aquí no se puede salir al campo y estar en el campo. Aquí no, vas al campo y ves siempre algo que está alterado. Y siempre, yo lo he comentado con más gente, dices, no, es que no hay manera, ¿no? Hay que moverse mucho. Luego tenemos también un territorio muy accidentado. Y también es el territorio de los mil cauces. Y luego, bueno, vamos a entrar luego un poco en detalle en el territorio. Nosotros el dato que damos es que el 77% del territorio tiene características de territorio accidentado. Si nosotros tenemos en cuenta que para nuestras infraestructuras o para incluso la población necesita terrenos llanos, pues eso ya nos está quitando una parte muy importante de la utilización de nuestro territorio. Si eso añadimos la dispersión de la población, bueno, pues aquí un poco se puede ver. Esto lo preparamos en colaboración con Oficina de Planeamiento cuando hicimos el plan director de Estradas, y los puntitos rojos son todas las edificaciones que hay en Galicia. Bueno, pues está plagado de puntos rojos, se ve un poco cómo está. Y bueno, pues los datos que damos siempre de que el 50% de las entidades de población de España están en Galicia, o que el 71% de las entidades de población gallega viven en poblaciones de menos de 50 habitantes. Siempre nosotros estamos ocupando muchísimo con la dispersión. Otro rasgo característico, no he traído diapositiva, es que también nosotros somos el territorio de los 1000 ríos. Un día pedí el dato y creo que teníamos sobre 30.000 cauces fluviales. Eso hace también que sigamos teniendo menos territorio. Y ya entrando un poco en las carreteras, pues ¿qué ha pasado? Bueno, pues esa manera de nosotros de ocupar el territorio le ha afectado a las vías de comunicación. Nosotros tenemos un crecimiento urbanístico a lo largo de nuestras carreteras, se han ido desarrollando, traigo algunas fotos, y es igual que en autovías y autopistas, en vías de alta capacidad, hemos resuelto, yo creo que el problema ya poco vamos a tener que avanzar. Nosotros a nivel de España y de Europa estamos en los primeros puestos en vías de alta capacidad, tanto por kilómetro cuadrado como por superficie, como por habitante. Pero, sin embargo, tenemos un crecimiento urbanístico a lo largo de nuestras carreteras que yo creo que antes o después vamos a tener que abordar. No solo porque dificulta la movilidad, no solo porque es peligroso para la seguridad vial, sino porque yo creo que la calidad de vida como nosotros llamamos, en los entornos chorizo, pues son muy difíciles. Lo empiezo a abordar un poco las directrices de ordenación de territorio, que nosotros dimos la lata para que se incluyese, donde establece ya la limitación de los crecimientos urbanísticos a lo largo de la carretera. Pero eso no quita que tengamos sobre un tercio, creo que es algo menos de un tercio ya, por ejemplo, de la red autonómica, donde el crecimiento urbanístico ha sido a lo largo de la red. ¿Y esto qué nos lleva? Bueno, pues esto nos lleva a que Galicia, el territorio, querramos o no, es un bien escaso, no nos sobra territorio. Hago una referencia a la Land Community Act de 1975, que es inglesa, donde hace la reflexión de que de todos los bienes el suelo es un bien que no se puede incrementar, no se puede importar. Nosotros podemos importar lavadoras, podremos importar coches, pero suelo, desde luego, está limitado, es el que tenemos. ¿Y eso cómo nos afecta a nosotros en las carreteras? Bueno, pues nos afecta en una mayor conflictividad social, una mayor afección al patrimonio, a todos los elementos, porque es escaso el territorio, y poca flexibilidad en los trazados. Nosotros no podemos elegir muchas alternativas de trazados y una vez que están elegidas, nuestras posibilidades de modificación son escasas. Es muy complicado modificar un trazado una vez decidido. ¿Y a qué nos lleva? Pues es verdad que lo hemos detallado, a necesitar una calidad en los estudios de la evaluación del impacto ambiental sobre el patrimonio. Es algo que, bueno, ya se ha empezado a tratar. Yo voy a hablar un poco brevemente de cómo lo hacemos nosotros, un poco para establecer el marco, y luego pues hablaremos un poco de la cartografía LIDAR, que bueno, yo creo que a lo mejor lo empezamos a poner en los pliegos si somos capaces de coordinarnos con el Instituto de Estudios del Territorio. Nosotros tenemos tres niveles que son, en estudios informativos, en proyecto de trazado o construcción, en proyecto de construcción y luego, pues... no se me oye, perdón. Vamos a empezar con estudios informativos. Nosotros empezamos con un trabajo de gabinete para consultar el inventario de patrimonio cultural y luego hacemos el trabajo de campo con una prospección arqueológica extensiva donde no utilizamos métodos de excavación. Bueno, luego presentamos la documentación. ¿Qué problema yo creo que tiene a nivel de estudio informativo? Pues a nivel de estudio informativo, que yo creo que el trabajo y la metodología es clara, tiene el problema que tampoco lo resolvemos, que es donde deberíamos resolver nosotros los problemas. Una vez que ya está en estudio informativo, es muy difícil o es complicado cambiarlo en las distintas fases. Pues que no disponemos de disponibilidad de terrenos. Entonces, no podemos entrar en el terreno para hacer una valoración exhaustiva. Solamente podemos establecer por métodos aproximados. Es verdad que yo también recalco que lo que estamos es definiendo el mejor corredor posible. Y bueno, a lo mejor para definir el mejor corredor posible no hace falta más datos, teniendo en cuenta que lo que estamos haciendo es comparar entre distintas alternativas y lo que estamos es valorando pues las distintas alternativas, cómo impactan al patrimonio cultural. Es verdad que el estudio quedaría distorsionado si hay una de las alternativas donde está tocando un elemento muy importante que no es detectado. Nosotros luego lo que hacemos es, aparte, digamos, de determinar los elementos tanto en planeamiento urbanístico como del inventario que tenga patrimonio, pues hacemos a la prospección a ver si aparece algo más. Es verdad que con la prospección arqueológica extensiva es difícil pues un grado de detalle. Y bueno, pues hacemos la delimitación y lo sometemos a información pública donde, evidentemente, la Dirección General de Patrimonio Cultural emite su informe. Luego pasamos y establecerá qué medidas correctoras, qué medidas compensatorias tienen que establecerse para que la actuación sea compatible con, digamos, la afección al patrimonio cultural. Proyecto de trazado. Bueno, pues en proyecto de trazado lo que hacemos es una prospección arqueológica intensiva y incluimos las medidas correctoras que determine la declaración de impacto ambiental. La prospección arqueológica intensiva, pues es verdad que a veces está mal hecha y es verdad que en algún sitio no es fácil meterse en todo el territorio de Galicia. Nosotros también es verdad, nos puede pasar que ha habido alguna vez que la cartografía, por ejemplo, no detecta alguna vaguada o que hay un tojal y de repente pues hay una distorsión del terreno muy importante que no somos capaces de determinar. Yo soy consciente que hay equipos de arqueólogos que patean el campo pues muy exhaustivamente y otros equipos de arqueólogos pues, que lo patean pues, de otra manera. Pero bueno, hay trabajos de todas las. Sin embargo, ya digo, es muy importante que se detecten los problemas en fase de estudio informativo, como mal menor es en fase de obra. En fase de obra, en fase de proyecto, siempre antes de fase de obra. Nosotros en fase de obra tenemos un control y seguimiento arqueológico, pero el problema que tenemos es que una vez que detectamos el problema, pues el margen de actuación, en mitad de la traza, nosotros soluciones que hubiéramos adoptado en fase de proyecto, en fase de estudio informativo, están ya muy limitadas. Si ya tienes con las máquinas de aquí a aquí, la posibilidad de modificar los trazados es nada. Pongo como ejemplo, bueno, pues en Laxe tuvimos un problema El planeamiento estaba establecido un trazado limitado a un castro. En fase de proyecto pues se mantuvo esa delimitación, luego aumentó el yacimiento, fue mucho más importante y en fase de obra, bueno, pues al final ha supuesto pues una paralización y un problema tanto para la Dirección General de Patrimonio como para nosotros. Voy a poner quizá una nueva tecnología, que yo creo, no sé si le está usando alguien. Me decían que me estaban diciendo los de estudio del territorio que sí. Nosotros empezamos a utilizar cartografía LIDAR en los mapas estratégicos del ruido. Y la verdad es que nos ha dado un buen resultado. No sé si, bueno, lo que está haciendo es, va a un vuelo georreferenciado y entonces toma puntos a través de láser georreferenciados. Entonces, ¿qué ventaja tiene? Bueno, pues da un modelo del territorio donde sí que se puede ver el nivel de suelo y que yo creo que, bueno, pues a lo mejor facilitará en algún yacimiento, en cuanto menos nos equivoquemos, será bueno. Les traigo dos ejemplos. Bueno, pues lo veis ahí, esto es en la zona de Leume, esta es la orografía en una mamua, no se detecta, en la orto no somos capaces de detectarlo. En el modelo digital del terreno sí que se empieza a detectar, y este es el modelo digital de superficie. Como se ve, lo que hace es que los rayos, el láser sí que es capaz de penetrar en la vegetación. Se nota que tiene distinta grafía de los puntos, porque solamente penetra una serie de, o sea, de todos los puntos láser solamente es capaz de detectar unos cuantos, con lo cual somos capaces de detectar cómo es la superficie del terreno limpia. Y eso nos sirve a nosotros en la modelización. Ya digo, nosotros no lo hemos empezado a usar, lo hemos utilizado en los mapas estratégicos de ruido. El problema que tiene es que luego nos cuesta casarla con la cartografía, por ejemplo, si usas 1000 o 5000 cuesta casarla, porque esto tenemos nube de puntos y luego la cartografía clásica está, bueno, pues lo que tienes es trabajas con líneas donde tienes que a través de la restricción has pintado cuáles son los elementos del territorio. Aquí tienes una nube de puntos que es difícil de compaginar luego, pero bueno, yo creo que tendrá su futuro. Bueno, pues aquí está un castro, aquí está cómo se ve a través del LIDAR y bueno, pues aquí se ve también cómo separa los dos ámbitos. Y vamos a entrar un poco en la pues mi opinión es que dada la abundancia, dada la escasez del territorio, el patrimonio cultural no solo está delimitando el ámbito de protección, sino que es una figura primordial dentro de la ordenación del territorio, está ordenando el territorio. ¿Por qué? Bueno, pues si nosotros tenemos un territorio escaso, si tenemos 15.000 yacimientos arqueológicos, si tenemos de 2.000 a 5.000 castros, tal como con la distribución espacial de las zonas habitables, pues mucho margen de maniobra no tenemos. Este es, por ejemplo, uno de los últimos estudios, pues entre la orografía, el mar, las casas, los posibles trazados acaban siendo muy limitados. No hay mucho margen. ¿Eso qué hace? Bueno, pues hace que el informe de patrimonio no solo determine cómo se protegen los elementos arqueológicos o de patrimonio cultural, sino que determina incluso algo tan importante que va a contribuir a la formación del espacio como es la red viaria. Nosotros siempre decimos que somos las calles del territorio. También nos voy a comentar que nosotros nos entramos en el territorio a codazos. Hay que hacer sitio y es difícil. Bueno, aquí se ven, por ejemplo, las dos posibilidades y no hay mucho más donde elegir. Eso siempre nos es limitativo. Se había hecho alusión al estudio de Santiago Bertamiráns Brión. Yo había llevado la dirección del estudio. Pero si luego queremos, el único sitio de conexión para conectar con la vía de alta capacidad era Santiago Sur, porque no había otro sitio racional. Yo creo que es claramente el sitio lógico de conectar, cualquiera que con sentido común diría, parece que sea lógico. Si luego parece lógico que bordeemos Bertamiráns por el norte para lograr dar accesibilidad a la Costa da Morte, pues luego no quedan tampoco mucho margen de maniobra. Es verdad, y también lo recalco, que todo debemos plantearnos en una calidad, lo repetiré porque es que es así, en fase de estudio informativo y de proyecto. ¿Cuáles son nuestros retos? Bueno, pues evidentemente tenemos que mejorar, porque no puede ser una obra pública tampoco que esté parada o que todos defendemos los mismos intereses, desde un lado o de otro, todos al final estamos con la mejor solución para el interés general. Y es verdad que vamos a una época donde los costes van a estar más ajustados, con lo cual yo creo que va a ser muy difícil, pues acertaremos si nosotros tenemos buenos proyectos que evidentemente respeten el patrimonio y que permitan atender a las necesidades de la sociedad. No es otra cosa la obra pública que es atender esas necesidades. Necesitamos una mejora de los inventarios, claramente, y seguramente una mejora de las referencias cartográficas y avanzar técnicamente, está claro. Yo siempre pongo un ejemplo que en la parte geotécnica o en la parte de prospecciones, a lo mejor tenemos que ir avanzando en expropiaciones temporales, para en los sitios que tenemos dudas poder entrar en el territorio. Igual que en la geotecnia, si no entras en el territorio es incapaz de saber lo que hay en el territorio. Puede ser que en algún elemento arqueológico la única manera de entrar sea excavar. Igual que pinchas, pues pinchas. Y hasta que no pinches, pues está enterrado y no se sabe, es imposible. Es verdad que nosotros no estamos acudiendo a la figura de la expropiación temporal. Bueno, no sé si Fomento está, pero bueno, pues a lo mejor en el futuro acudimos más. Y luego yo quiero reclamar la vigencia del análisis multicriterio. Yo siempre me quejo que igual que el análisis multicriterio es racional y que la perspectiva no puede ser analizada desde un solo punto cuando las infraestructuras tuvo en cuenta el medio ambiente, yo que hago informes también sectoriales, el territorio lo analizamos sectorialmente, pero el territorio es global. Entonces, no puede ser que en algún ámbito de decisión solamente se tenga en cuenta, como está pasando, a veces pasa, un solo parámetro. Eso yo creo que estamos prestando un mal servicio a la sociedad, porque además no es racional. Exactamente que no es igual racional para carreteras, no es igual que para conservación de la naturaleza o patrimonio cultural. Necesitamos un análisis globales. ¿Eso qué nos lleva? Pues nos lleva a una mejora de la coordinación administrativa. El problema no es mío, no es tuyo, es de todos. Nosotros tenemos que dar una solución global. Y bueno, pues entramos en un tema muy complicado. Coordinarnos es francamente difícil. Es verdad que muchas veces, aunque haya buena voluntad, pues la falta de tiempo condiciona esa coordinación y a veces también pasa, y yo creo que pues es mi opinión, con la estructura administrativa a veces las decisiones tienen que ser tomadas muchas veces a nivel claramente de la administración de director general. Eso hace que el tiempo del director general acabe siendo limitado y que las coordinaciones a lo mejor fuesen más fácil a nivel... A mí me es más fácil, por ejemplo, yo los datos estos del LIDAR, yo se los he pedido al jefe de servicio. Si tengo que esperar a... porque le conozco y bueno, pues... igual que si tengo que esperar a pedir los datos a que mi directora se los pida a la directora, nos eternizamos. Bueno, pues, pero sí, claramente deberemos coordinarnos y cooperar más. Bueno, pues, muchas gracias. Eso es. Muy bien. Pasa con la rueda, ¿no? La rueda. Buenos días. Yo soy una de las ovejas del rebaño, que desde la función pública nos toca, como probos o pobres funcionarios, hacer lo mejor que sabemos lo que nos dejan. Quiero agradecer al Consejo la oportunidad que nos ofrece de compartir este seminario con ustedes y aportarles el punto de vista de los gestores de infraestructuras. Bueno, la presentación que yo les voy a hacer es sobre un caso reciente, que es la variante de Caldas de Reis, que ha sufrido, padecido, disfrutado de todas las vicisitudes que se han ido comentando a lo largo de la mañana. Fue un proyecto financiado con el Fondo de Desarrollo Regional, el FEDER, y viene ligado desde el principio a las vías romanas que nos voy a contar a ustedes, que por aquí pasa la 18, que pasa por aquí Selenis, que es la actual Aqua Caldae o Caldas de Reis, que unía, era la de mayor longitud de la zona, inaugurada en el 11 después de Cristo, Brácara Augusta, Lucus Augusta y Astúrica Augusta, y pasaba. Bueno, y se superponían muchos de ellos con la 20. Ya en los mapas más modernos localizamos Caldas en la fosa meridional, que condiciona también, como decía Carlos, el desarrollo de las infraestructuras en Galicia. De norte a sur tenemos un eje por el que pasa todo. La autopista, el ferrocarril, el gasoducto, y que provoca normalmente rechazo. Los antecedentes de la variante, yo voy a intentar hacer una exposición muy visual con muchas imágenes, voy a intentar no aburrirles. Como siempre, es el estudio informativo. Hablaba Carlos esta mañana de los plazos, y los plazos se eternizan. Las infraestructuras no son obras de un gobierno, sino de una sociedad, ¿no?, de varias legislaturas. Nadie pone algo que no esté cimentado en lo que hicieron los anteriores. Pues el estudio informativo se prolongó durante 6 años, del 88 al 94. Curiosamente, se estudiaron casi todas las alternativas por el este. Lógicamente, al sacar información pública, alguien dijo, oiga, habrá que estudiar alguna por el oeste. Primero eran todas por el oeste y habrá que estudiar una por el este. Pues esa es la que salió. El proyecto de construcción también se prolongó durante 5 años su desarrollo, y cuando ya estaba decidido, pues hubo una alegación del Concello que decía que si el trazado afectaba al núcleo de Requeixada. Se atendió el requerimiento, se sometió en función pública un nuevo trazado, que pasó de ir por delante de un pazo a ir por detrás, y que introdujo el punto más duro del trazado con motivo de esa información pública y de la alegación municipal. Por fin, en el año 2002, se consiguió licitar y se adjudicó a una UTE formada por una empresa gallega, Construcciones Paraño, actualmente Copasa, y una asturiana, Sánchez y Lago, con un coeficiente de adjudicación muy bajo porque era una obra muy compleja y un plazo de solo 21 meses. Bueno, maravilloso. Vamos a tener la variante en un pispás. Las obras se iniciaron por fin en 2003 con disponibilidad de terrenos, pero se pusieron en servicio el 1 de abril de 2009, 74 meses después de iniciar las obras y tras 20 años de trámites. Y esto empieza a ser un mal creciente en las tramitaciones administrativas que se eternizan. Este es un pequeño diagrama de lo que duró el estudio informativo, lo que duró el proyecto, las obras con información parcial. Los 20 millones. Aquí se ven arritmias, parones, cambios de gobierno, prioridades distintas, intereses de todo tipo, que inciden en la evolución de los proyectos. En el año 2002, este era el esquema de tráfico. No sé si ustedes están familiarizados con la intensidad media diaria, el porcentaje de pesados. Digamos que en el corredor norte-sur hay 27.000 vehículos, de los cuales 2/3 utilizaban la autopista y 1/3 utilizaba la carretera nacional. Caldas de Reis también es un punto de cruce para las comunicaciones este-oeste a través de la 640, que llega hasta Villagarcía, donde veíamos una variación entre 6.000 y 10.000 vehículos según se dirija al oeste o al este. 10 años después, y con las obras en marcha y debido a la crisis, el volumen de tráfico es más o menos el mismo, con la variación de que 5.000 vehículos más o menos que antes atravesaban la la complicada y tortuosa travesía de Caldas, utilizan la variante por el este. ¿La variante podía esperar esos 20 años? Pues claramente no. Aquí se ve el puente sobre el río Umia, en el cual se cruzan dos vehículos a duras penas. Si hablamos de transporte escolar, mercancías peligrosas y peatones, pues véanse la situación que afortunadamente hoy en día se ha relajado muchísimo por la puesta en servicio de la variante, por lo menos para los movimientos norte-sur, que son también los más demandados por el tráfico pesado. Vista en dirección contraria de Pontevedra, pues el punto estrecho justo antes de la casa consistorial, que si hay sitio se pasa y si no, pues habría que esperar. Aún hoy en día, muchos de los usuarios habituales prefieren utilizar la travesía para ir hacia Villagarcía que dar la vuelta por la variante y no pasar por este punto estrecho. Si el camión va solo, pues ocupaba todo y durante tiempos pues produjo daños en los balcones y demás. Entramos ya en una cuestión un poco más técnica. No, permítanme que hablemos los ingenieros de números. Los trazados de carretera son una sucesión de curvas y rectas con curvas de transición entre ellas. Normalmente utilizamos una curva que se llama la clotoide, que varía el radio linealmente a la longitud recorrida. Es decir, nosotros cuando conducimos no giramos el volante de repente de la recta a la curva, sino que vamos haciendo la transición gradual de la recta a la curva. Eso es lo que hace la clotoide. La sucesión de radios de norte a sur, esta es la carretera con características de C80. Nosotros, para diseñar carreteras, nos fijan unas condiciones de diseño. Se puede diseñar una carretera C60, una C80, una C100, y en autovías, pues 80, 100, 120, 140. Velocidad de proyecto, no quiere decir velocidad señalizada ni velocidad a la que se pueda recorrer. Es un criterio de diseño, que muchas veces se confunde cuando hablamos de esta carretera es una C80, pues aquí no se puede ir a más de 80. Se podrá o no se podrá en función de otras condiciones de visibilidad, distancias de parada y demás, que ahora mismo son las condiciones más restrictivas de diseño. Para conseguir esa velocidad segura en la que recorrer, se nos imponen unos radios y unas pendientes, que como ha explicado muy bien antes el profesor Nardiz, no son tan fáciles de conseguir en el territorio gallego, lo cual nos obliga a realizar grandes desmontes de tierras, movimientos tanto en desmonte como en terraplén, y construir viaductos. Bueno, el trazado ya se ve ahí patente. Sobre ese trazado hemos representado en este gráfico el inventario de elementos patrimoniales con el que se contaba con la obra. Esta obra se desarrolló, como hemos visto, en un periodo de tiempo muy largo, los estudios y demás, y digamos, el tema patrimonial cuando arrancó no estaba del todo bien estudiado. Entonces, en fase ya casi previa a la licitación o de obra, hubo que hacer un estudio arqueopatrimonial, ¿no? Y luego recorreremos cada uno de los ítems más interesantes. Hay otra cuestión, que es que toda Caldas está designada como un yacimiento arqueológico, en general. Aquí se han señalizado algunos de los más importantes y sobre todo las iglesias y pazos y cruceiros. También atravesamos, como hemos comentado al principio, la vía 18, que es el origen del Camino de Santiago. Entonces, de norte a sur nos encontramos con la iglesia de Santa María de Bemil, que es una iglesia de origen románico, de que se conserva el rosetón de la fachada y un tramo de muro sur del ábside circular, que aquí se puede ver de gran pureza. También tiene canecillos románicos y en la portada vemos el campanario ya de origen barroco. Se puede apreciar ya en esta diapositiva la interacción que se produce entre el elemento patrimonial, la iglesia de Santa María, y el puente sobre el río Bermaña que aparece en la derecha de la diapositiva. Vemos una autofoto en la que hemos indicado el recorrido del Camino de Santiago al norte de Caldas y cómo discurre por debajo de la variante en un tramo que constituye el viaducto del río Bermaña. Contando con elementos etnográficos y patrimoniales, también tenemos el Pazo da Bouza o do Monte, que es un pazo construido entre los siglos XVI y XVII, perteneció al linaje de los Varela, que eran entonces propietarios también del Pazo de Casalnovo, que luego veremos más adelante, y del Pazo de Buzaca, en la vecina Moraña, antiguamente jurisdicción de Peñaflor. Cuenta con planta en L y como elemento singular un gran pombal, y no tiene hórreo. Es un pazo atípico, no tiene hórreo, lo que hace pensar que el señor recibiría parte de sus impuestos o de sus percepciones en moneda. Incluso algunos autores citan que se dedicó a prestamista. Seguimos avanzando e encontramos con el cruceiro das procesións, o de San Andrés, de César, que está fechado entre 1729 y 1730 y tiene un pedestal de tres peldaños, el primero de los cuales está prácticamente enterrado. Y, según los autores, tiene una cruz con Virgen y Cristo de buena factura. Aquí lo vemos en relación con el siguiente elemento que está en el entorno de la variante, que es el cruce, la iglesia de San Andrés de César, que aquí vemos con más detalle. También es de origen románico del siglo XII y reforma del siglo XVIII en estilo barroco, parecido a Santa María de Bemil. El cimitamor de sillería con cuatro columnas, genera cinco paños con ventanales y con cabecera figuras, la verdad que es muy bonito. Y también se tiene acreditada en el entorno de la capilla la existencia de una necrópolis romana. Vuelvo a poner el mapa un poco para que sigamos situándonos. Hemos recorrido Santa María de Bemir, el Pazo do Monte, el cruceiro de San Andrés, hay otro cruceiro enfrente que no he puesto foto, y avanzamos ya al patrimonio industrial con la fábrica de la luz de Segade, que es de principios del siglo XX, de influencia modernista, que se puede apreciar en los motivos decorativos geométricos realizados en ladrillo y los remates de fachadas y cornisas. Aquí vuelve a interactuar con la variante que está sujeta por ese muro de tierra armada que se aprecia en la parte alta. Otro detalle de uno de los elementos singulares, que es la torre. La Pontella Portugalete. Antes han hablado, Carlos, también de la Pontella. Este es una pontella de lajas de granito sobre pilares que está en las inmediaciones del futuro viaducto del río Umia, que históricamente sirvió al paso de los vecinos y a los molinos que hay colindantes en Segade, que es muy bonito, que tiene multitud de apoyos en el cauce, ¿no? Aquí podemos tener otra vista. Se apoya en un islote natural existente en el centro cauce para salvar todo el margen del río, que aquí es muy amplio. Y, por ejemplo, choca en las disposiciones que a veces nos encontramos con las prescripciones de aguas, por ejemplo, que ahora se estila que los estribos estén fuera del dominio público o de la zona de servidumbre de los cauces. Históricamente, los puentes han tenido apoyos en los cauces. Ahora la tecnología nos lo permite, pero a veces puede que sea exagerado y desmedido. De hecho, luego hablaremos de él, esta pontella, para salvar la variante, ha dado pie a un viaducto donde la luz del vano central, disculpe, es de 150 metros de luz. En el entorno del río están los muiños de Segade de arriba y otros existentes, y ya en el final de la traza aparece el pazo de Piñeiro de Casalnovo, en el que podemos apreciar la torre con pináculos y el escudo. Tiene una planta más irregular, producto de sucesivas adiciones, ¿no? Y volvemos a situarnos y a continuación vamos a hacer un recorrido aéreo por el estado actual de la variante. En esta primera visual vemos el viaducto de Barbaña, vamos siempre de norte a sur. Este es Santa María de Bemir y este, que va por aquí pegadito entre los hierros, sería el actual trazado del Camino de Santiago. El trazado del Camino de Santiago. Una, desde mi punto de vista, bonita perspectiva del Valle del Bermaña con el viaducto de gran proporción plástica, además tiene planta curva, lo cual permite su apreciación por los usuarios. El Pazo de la Bouza se sitúa en esta zona. Aquí se ve mejor lo que es toda la zona del pazo y cómo se hubo que apantallar vegetalmente para preservar la integridad del pazo. Era una zona que estaba ya muy deteriorada y lo que no se intervino de ninguna manera en el muro perimetral que delimitaba las dependencias del pazo. También veremos aquí, y luego en otras perspectivas, esto que es un crucero de menor valor que el de San Andrés, que también fue objeto de traslado con los permisos pertinentes. Perdón. Seguimos nuestro recorrido. Aquí vemos en la parte inferior el crucero que les comentaba, que era un crucero que estaba en el cruce de estos caminos que había en el entorno y cuya base estaba constituida por dos aros de hormigón de estos que usan para hacer los pozos. Seguimos avanzando, dirigiéndonos hacia el viaducto del río Umia. Este es el mayor desmonte que tenemos en la carretera, de casi 40 metros de altura. Y aquí ya se ve, lo comentaba antes también el profesor, de los distintos trazados de las carreteras. Carretera, Planredia, Y esto que no es una autovía, es una carretera C80, y de hecho por el condicionante de la alegación esa que nos obligó a imponer un radio 300, no sería ni utilizable como primera calzada de una futura autovía. Aquí es donde estaría la Pontella, aguas arriba la fábrica de la luz y el viaducto con su vano central de los 150 metros. Abajo Caldas y Portas, ya en la zona abierta del valle. Seguimos avanzando hacia el final, entre trincheras y bosques. El pazo de Casalnovo está aquí, que también la trasera, y el propietario aprovechó las obras para construir este muro, que está previsto, y desembarcamos frente a la estación de red eléctrica de Tibo. No, un técnico no se puede ir sin hablar de números y de longitudes y de eso, pues tenemos que el tronco de la variante tuvo 6.400 metros, con tres enlaces completos, que luego veremos en detalle, y dos viaductos singulares, que el viaducto del río Bermaña con 588 metros de longitud y el del río Uma con 456. No son las cifras que utiliza el ferrocarril, pero bueno, tiene pasos inferiores, pasos superiores, muros de contención, una sección transversal de carretera convencional con dos carriles y un carril adicional porque se optaron pendientes de hasta el 6% para integrarse lo mejor posible en la difícil topografía. Unos 1 millón de metros cúbicos de excavación, 3 millones de kilos de acero y un montón. Esta es una proyección, una presentación de la complejidad que va adquiriendo el desarrollo de un proyecto de infraestructuras. Cada vez son más los ítems que hay que tener en cuenta y con intereses divergentes. Por eso el análisis multicriterio viene a ser muy interesante para la hora de definición, pero luego a la hora de ejecución y concreción del proyecto, pues tenemos de todo. Gestión de residuos, reposición de servicios, gestión ambiental, los proyectos de extracciones, préstamos y vertederos, proyectos de voladuras, proyectos de mecánica para los medios auxiliares de la obra y, como no, las actuaciones arqueológicas, que forman parte indeleble del seguimiento y control arqueológico que ahora se va haciendo en toda obra nueva que se precie. Aquí tenemos el enlace norte y como aunque giremos la vista, la realidad se parece a lo proyectado. Podemos ver, apreciar de nuevo el Camino de Santiago, su entorno, y Santa María en esta perspectiva de B1000. El enlace de Reirís, con el pazo otra vez de do Monte o Pazo da Bouza, en esta zona. En Reirís volvemos a apreciar lo del cambio de infraestructuras. Primero pasaba por medio de las casitas, luego la carretera antigua, y ahora tenemos el enlace abrazando. Llamo la atención sobre esta zona, en la que luego comentaremos, porque ahí se produjo la aparición de determinados restos arqueológicos. Una vista en sentido contrario, con el avance de Lumia al fondo y el enlace sur. Los elementos singulares que hemos tenido en la obra es el viaducto del río Bermaña, ya comentamos antes, con su longitud y sus pilas. Si voy muy deprisa, me lo dicen, pero bueno, es que hay tipo. Es un viaducto que se construyó con un artilugio que se llama autocimbra, para evitar cuajar el valle de una cimbra cuajada. Esta es a base de elementos metálicos y demás. La cimbra avanza sobre los pilares y aquí, por ejemplo, vemos un muro de contención que se transformó, por mor del informe patrimonial, de muro de hormigón en muro de cantería para que integrase mejor en el entorno del camino. Aquí se ve el avance con las pilas ya construidas de la ménsula que constituye el tinglado este, que es una autocimbra. Y antes les he dicho que no hacíamos cimbras cuajadas, entonces dirán ustedes, ¿qué hace esto aquí? Pues esto es una protección que se habilitó para los peregrinos que pasaban durante la fase de construcción por el Camino de Santiago. Aquí otro detalle del montaje de la protección. Vistas del viaducto, que también son elementos generadores de nuevas perspectivas del valle para los que circulan por él y focos referenciales en cuanto al paisaje. Nuevas vistas. Desde el punto de vista ingenieril, pues creemos que tiene plasticidad, que se buscó un diseño acertado para salvar el valle, con pilas, los vanos son parabólicos, con un canto variable, y que constituyen un nuevo hito y referencia en el paisaje, ¿no? Esta foto yo creo que es una foto de integración y de coexistencia pacífica entre los elementos patrimoniales y el patrimonio que constituyen las propias obras públicas y sus elementos más singulares, que no dejan de ser los viaductos. Otra vista del valle que comentamos antes. Y no podemos cerrar esta visión del puente del río Bermaña sin recordar el primitivo puente sobre el río Bermaña que está en el itinerario de la vía romana y que atraviesa Caldas y que tenía un diseño acorde a las necesidades de la época. Cambian las necesidades, cambian los usos, cambian las soluciones. Y entonces no se puede ser inmovilista. Tenemos que adaptarnos a los requerimientos de la sociedad. La vista del puente, con su crucero añadido posteriormente. El viaducto del río Umia, como les comenté antes, tiene un vano central de 150 metros, que son muchos metros para un viaducto de estas características, ¿no? Nos encanta a los ingenieros hablar de números y de esbeltez. Bueno, tiene el vano central de 150 metros, los de compensación laterales de 75, y desde la fórmula áurea del amigo Pitágoras, nosotros nos hemos empeñado en medir la belleza. Hay una manera, no de medir, pero sí que influye, es la esbeltez. Y nosotros llamamos la esbeltez a la relación que hay entre el canto, lo ancho que es el puente, y la longitud entre sus apoyos. Entonces, en este tablero, en nuestro caso, en el centro tiene una esbeltez de 1 a 42. ¿Eh? El rango habitual, según las publicaciones del Ministerio, está entre 1,35 y 1,45. Y en los apoyos es de 1,20. Está dentro de los rasgos habituales de esbeltez para este tipo de puentes. Ahí está publicación de obras de paso de carreteras que les explique todo esto. Se construyó por el método de avance por voladizos sucesivos, un método diferente del utilizado en el anterior e imprescindible para poder salvar estas luces. Tiene una sección de 13 metros y medio con dos carriles y dos arcenes generosos, y tres vanos se hicieron con vigas prefabricadas. Se hace a partir de una dovela de inicio y parejas. Las pilas alcanzan entre 18 y 47 metros, son octogonales huecas y están apoyadas en los pilotes o las raíces necesarias para este tipo de infraestructuras de gran solicitación estructural, que son 9 columnas de 2 metros de diámetro, imagínenselas, metidas del orden de 30 metros en el terreno natural. Pues aquí vemos el montaje de la dovela cero, ya están quitando los carros, montando los carros para iniciar la construcción, y se va avanzando pues a un ritmo que a veces se consigue semanal por parejas a ambos lados. Cuando construyes una mitad del puente, inicias la otra, y aquí empezamos a ver la magnitud que puede tener los elementos auxiliares, como esta grúa, que si la pila tiene 48 metros, la grúa tiene 70 y un brazo de 100, que es como un campo de fútbol dando vueltas por el aire, ¿no? La referencia que suele utilizar la prensa, comparar las cosas con campos de fútbol, ¿no? Más imágenes de la construcción. Bueno, también podemos decir que es la carrera de 100 metros, la longitud de la recta de meta de una pista de atletismo. Otra vista del viaducto ya con la dovela de cierre prácticamente en ejecución. Ya completa, algunas imágenes singulares de las T's en la ejecución. Una foto plástica, propaganda de la empresa, otra visual. Al final vamos acercándonos poquito a poco, y llegamos al final y acertamos. Ha habido suerte. O se retira, otra vista del viaducto. Y completado, y yo creo que suficientemente encajado en el entorno. La solución estructural es muy ambiciosa para preservar las riberas del río e integrarlo. También hicimos unos más modestos pasos superiores, porque tiene la singularidad de ser muy ligeros visualmente y de conjugar elementos clásicos y modernos, como es el muro del país, de Perpiaños, con el hormigón armado. Se rachea tradicionalmente, tiene sus complejidades para hacer la transición del hormigón al camino siguiente apoyado en el muro, la preceptiva prueba de carga, y un resultado que estéticamente creemos que es adecuado. Otra complejidad que hemos comentado en el plano antes y que no solo está el patrimonio, están también los servicios. Aquí tenemos la subestación de Fenosa y hubo que trasladar la red eléctrica, con lo cual los tiempos los imponen desde fuera. Un poco lo comentaba Carlos, Nosotros somos los receptores de todas las limitaciones que nos van imponiendo desde muy diversos ámbitos. Ya voy acabando. Se hizo un control arqueológico y a mí me sigo descubriendo a tres arqueólogos que son capaces de, en un desbroce, mirar esta mancha y decir: chicos, cautelamos que aquí puede haber algo. Y efectivamente. Aquí se denominó a este yacimiento Santeiro, y es un yacimiento de origen medieval. Se descubrieron 290 piezas de cerámica, y a los arqueólogos, nosotros con la pala de 3 metros cúbicos y ellos con el pincel y la paleta, trabajando ahí para sacar los restos en Santeiro. Les cuento un poco lo que hicimos en Santeiro. Se sondearon 700 metros cuadrados con 290 trozos de cerámica, de los cuales 253 se recuperan en una fosa muy deteriorada por las raíces, lo cual hace suponer que era una especie de vertedero de una vivienda así, ¿no? Casi todo correspondía a cerámica común de cocina rota, y en el informe de patrimonio venía con restos de fuliche, y me volvió loco lo del fuliche, porque en el diccionario de la Real Academia viene, y ustedes ya sabrán que es hollín. Pero bueno, a mí uno consulta el diario de la Raga y no aparece fuliche. Los siglos XIII y XIV, y hubo una pieza temporal que apareció ahí del siglo XV. El yacimiento estaba muy alterado, no tanto por la acción de la maquinaria, sino por los trabajos agrícolas, por situarse en una meseta. Junto a este apareció uno de Cabreiras, cerca de lo que había sido en tiempos una pequeña cantera en la cumbre de este montículo, y que sorprendió a todos los presentes y a los expertos que este yacimiento no hubiera constancia de él en ningún inventario, ni que los vecinos del lugar recordarse, porque es que estaba absolutamente superficial. Llegaron los arqueólogos y empezaron a detectar pues restos de tégulas romanas, la mayor parte procedentes de un derrumbe, y cerámica doméstica que se clasificó en los cuatro grupos conocidos, de común de cocina, de cerámica de mesa, entre subgrupos, un engobe berbello, una terra silijata y cerámica fina de color gris. También había fragmentos de ánfora, que forma parte de la cerámica de almacenaje, y cerámica de menaje en muy malas condiciones. Aparecieron también elementos metálicos, como dos trozos de dos monedas diferentes, un pequeño aro de cobre al 80%, aquí algunos de los fragmentos de cerámica y los fragmentos metálicos. Pero aquí era un hueco de un apoyo, identificado como un apoyo. Y ya para sorpresa y final y caracterización total del yacimiento, apareció una moneda con el busto de Cornelia Salonia, que era mujer del emperador Gallieno, que reinó, bueno, tuvo su, se dice reinado, del 253 al 268 después de Cristo. El anverso presentaba el busto de la emperatriz a derecha, con diadema drapeada sobre el creciente lunar, y la leyenda Cornelia, estaba perdido, Salonia Augusta. Y el reverso era de una fecunditas de pie izquierda con cornucopia, y también la leyenda fecunditas, y con triángulo en el centro del campo derecho, porque la moneda pertenecía a la ceca de Roma. Y dice que podría tratarse de un antoniniano de bronce. También se descubrió unas rocas con un montón de pías naturales, y se hicieron hasta tres campañas sucesivas para determinar la posible existencia o no de un petroglifo. Al final se concluyó que era un petroglifo que estaba en muy malas condiciones y la mayor parte de los huecos que aparecieron eran de pías naturales. Y una nueva necrópolis. De repente, un día de las obras, en agosto de 2006, un pobre hombre que estaba en una excavadora levantó unos huesos humanos. ¿Cuál fue su susto? Claro, pues su susto era pequeño comparado con el del jefe de obra, que veía ya que aquello se iba a paralizar por enésima vez, que había que llamar a los arqueólogos otra vez, que cuando llegan los del pincel esto se para, nos cuesta la intemerata, pero afortunadamente eran de un vagabundo fallecido hace años y la cosa no pasó a más. Bueno, entonces como corolario, ya para finalizar mi exposición, creo que podemos convenir todos en la riqueza de nuestro patrimonio, en que tenemos que hacerlo compatible con las infraestructuras que puede ser, y lo es de hecho, que tenemos una complejidad normativa de tramitación tremebunda, que los medios de coordinación que demandamos, yo no sé si al final van a liarlo más, no, no sé por qué. La verdad que hemos convertido, si recuerdan el gráfico aquel, muchos ítems, muchos inputs, y al final los pobres desarrolladores de la infraestructura son los que apechugan con todos los ítems y con el coste que es de toda la sociedad. A veces pensamos que paga el ministerio, no, pagamos todos los ciudadanos. También, como hemos comentado a lo largo de la mañana, es una oportunidad para profundizar en su conocimiento, para descubrir nuevas cosas, poner en valor, ofrecer nuevas perspectivas y crear nuevos referentes paisajísticos y patrimoniales. Y como dice el refrán, arrieros somos y en el camino nos encontraremos. Muchas gracias por su atención. Esta parte de la mesa y por cerrar el tema, aunque sea parcialmente las carreteras. ¿Hay alguno que queréis hacer alguna pregunta? Sí, yo quería decir que soy arqueólogo y trabajo en la administración y la impresión que tenemos es que al patrimonio arqueológico le caen todas. Le pegan los eólicos, le pegan las carreteras, le pegan los puertos. No le pasa solo a las carreteras, que tienen que lidiar con todos. Todos tenemos que lidiar, cada uno con nuestros ámbitos de actuación. Yo no puedo pensar, ni tengo formación para pensar como un ingeniero de caminos. Pero sí creo que cuando se diseña una carretera, sí hay que tener una responsabilidad en lo que se diseña. Un ejemplo, ¿qué pasa con el puerto exterior de Coruña, que ha destruido un castro y está vacío? Ahí no pasa nada. No tenemos que preguntarle a alguien, ¿qué pasa con la autopista Santiago-Lalín-Dozón, que no la usa nadie? Claro, es decir, yo es una de las cosas que sí veo, y se habla de necesidad de coordinación y demás. Claro que hay necesidad de coordinación, pero hay que tener también un poco, o intentar conocer cuál es la actividad arqueológica y en qué consiste. Se habla de un número concreto de yacimientos arqueológicos, pero son conocidos. Posiblemente falta un 50% que están enterrados y no se conocen. Porque es así. Se citó antes Coeses. Coeses no era conocido y solo apareció cuando se movió la tierra. No hay un mal estudio arqueológico. Los procedimientos de evaluación ambiental establecen claramente, y desde las directivas europeas, que incluso hay que valorar la posibilidad, la alternativa cero, el no hacerlo. No solo la sociedad demanda carreteras, demanda protección del patrimonio arqueológico. Es decir, con la legislación que tenemos de protección del patrimonio arqueológico, posiblemente no se hubiera podido construir la fachada del Obradoiro, porque serían añadirle cosas nuevas. Pero es que si no tenemos una legislación de protección del patrimonio, se haría cualquier cosa, se podría un aerogenerador en la plaza del Obradoiro sin ningún problema. Porque en España no existen murallas porque fueron destruidas a finales del siglo XIX, cuando no empezaban a existir. Y ahora se pelean por tener murallas. Entonces, esto es un problema, como se está planteando aquí, es un problema de todos. Pero yo, como hasta ahora han estado hablando ingenieros y arquitectos, y parece ser que un problema era que no hay inventarios, pero es que la evaluación ambiental, el primer punto de un estudio de impacto ambiental es en la elaboración del inventario de elementos que hay que tener que utilizar. Entonces, eso es responsable del señor, o de la persona, o del equipo, o la ingeniería que hace ese estudio de impacto ambiental y ese inventario. Pero es que aún hay más. ¿Cuántas evaluaciones hay negativas? ¿Cuántas evaluaciones de impacto ambiental salen negativas en el país? En una estadística que salió a finales de los 80 en el país, en España solo era un 3% de evaluaciones de impacto ambiental negativas. Entiendo que es que se hacen muy bien los estudios de impacto ambiental. Esa es mi opinión. Han mezclado muchas cosas. Digamos, es que hasta ahora parece que se ha planteado que los problemas estaban en los problemas de los arqueólogos o los problemas que plantea el inventario y el patrimonio arqueológico o a la hora de hacer los inventarios. Nosotros trabajamos con tecnología líder, como se ha dicho antes. Nosotros sí vemos, pero que tú veas una superficie ahí, tú no sabes si eso es una mamo o no. Tienes que ir al campo a ver. Te contestan un poco por no alargar. Sí. A ver, muchas de las cuestiones que planteas no las vamos a resolver ni Carlos ni yo. La respuesta a muchas de ellas me parece que son planificación y coordinación. ¿Se hacen bien los estudios? Se procura. Y estamos todos sometidos al derecho y a la ley y entonces vamos cumpliendo los pasos administrativos. Dices, ¿no hay declaraciones negativas? No, pero las hay muy largas, ¿eh? Las hay con folios y folios de prescripciones que en su medida casi siempre se respetan y se cumplen, ¿no? Por eso no son negativas, porque tienen folios y folios de prescripciones, que son recogidas por las administraciones pertinentes y desarrolladas convenientemente con la supervisión de aquellos órganos que han informado. Y digo, y la solución, planificación y coordinación. No, y luego una cuestión que planteas, dice, es que echamos la culpa a los inventarios. La cuestión aquí al final, y hablando, promoviendo el debate, efectivamente es el inventario. Y la única duda que nos queda es quién la hace y quién la paga. Si hubiese planificación, los departamentos con experiencia y con conocimientos arqueológicos de distintas administraciones podrían realizar por delante de los que hacemos los estudios informativos la prospección de campo de ese corredor que se quiere desarrollar. Y eran los conocedores y especialistas propios de la administración o contratados por ella que otorgarían a otro sector de la administración toda la información necesaria para tomar una decisión. Como ha complementado Carlos, los factores son tremendos. Es imposible no afectar a nada. Entonces hay que elegir con multicriterio qué es lo que, cómo se conjugan todos los intereses, unos y otros, los económicos, los funcionales, los patrimoniales, y a veces la queja es que parece que hay unos intereses que predominan sobre otros y que tienen la verdad absoluta. Y aquí ninguno tenemos la verdad absoluta. Tenemos una parte de la verdad que vamos formando el puzzle que al final desarrolla, pues, esto que vamos construyendo, un país, un territorio, un paisaje, que vamos legando a nuestras generaciones, igual que nos legaron las anteriores. ¿Los anteriores no tenían sensibilidad hacia el patrimonio? Pues no lo sé. Pero muchas cosas se enterraron porque no se veían para más, ¿no? Aquí hemos encontrado una cosa que es un yacimiento, pero que no deja de ser el basurero de una vivienda del siglo XIV. Pues vale, lo hemos encontrado, lo hemos identificado, se ha inventariado, se ha llevado lo que se obtuvo al monasterio al museo, perdón, de Pontevedra y continuamos. ¿No? Carlos, venga. Espera un momento, que te conteste Carlos. Yo creo que tampoco estamos tan alejados luego en el tema de la alternativa cero. Yo lo veo razonable que tengan los estudios alternativa cero. A veces es más que un tema técnico, a veces un tema político de la sociedad. A veces las infraestructuras se planifican y se ejecutan por agravio comparativo y no por una necesidad numérica. Pero bueno, el tema está así y se modificará. Yo lo que yo he comentado y me he centrado en la necesidad de tener estudios y estudios de calidad, y eso pues yo creo que nos compete a todos, a nosotros y al sector y a vosotros, que todo no se puede tener inventariado porque es imposible y que tenemos que ir hacia el camino de tener la decisión tomada en fase de planificación y de proyecto, porque evidentemente en fase de obra luego las soluciones siempre van a ser malas. Ir caminando en eso, pues yo creo que es tarea de todos y tan sencillo como eso. Yo no creo que el patrimonio tenga que pagarlo todo, pero evidentemente lo que es verdad es que la sociedad tiene que determinar cuáles son las necesidades y una vez que se ha determinado que hace falta una infraestructura, bueno, pues procurar que la afección al patrimonio sea mínima y que sea detectada en fases previas, porque luego evidentemente sale en la prensa un poco quizá distorsionado en fase ya de obra, cuando aparece ya que estamos afectando a un castro, a lo que sea, donde el margen de maniobra es muy escaso. Pero yo lo que me estoy refiriendo es que sí conviene tener en cuenta ese grado de incertidumbre que existe con el patrimonio arqueológico. Es decir, hasta que no se remueve la tierra, no se va a saber. Y eso sí que hay que tenerlo en cuenta. Bien, pero... Es decir, y no decir, mira, es que cuando mueves la tierra y te sale una estatua de Augusto de 8 metros, pues yo los entiendo que tenéis un problema, pero es que hay que solucionarlo. Y entonces, ante un conocimiento de una estatua de Augusto de 8 metros, a lo mejor la sociedad demanda sí que se conserve eso. Evidentemente. Y que se estudie, y que se desvíe. Evidente. Yo lo que estaba, y ya no te interrumpo más, yo lo que estaba diciendo es que no solo la sociedad pide infraestructuras, pide que se proteja su patrimonio y que la construcción de infraestructuras, de esas infraestructuras, no nos deteriore el patrimonio. Eso es lo que a ver, yo creo que pretendo. Espera, Carlos, es decir, que no es una cuestión entre... Es que parece que se está planteando una cuestión entre... Sí, si te parece el debate que planteas, un debate de fondo y va a volver a salir, y yo creo que lo has expresado muy bien, ¿no? Por terminar esto en 2 o 3 minutos, tu pregunta es muy rápida. Venga. Só quería facer unha reflexión á mesa, se non é necesario que as tres administracións, a do Estado, a autonómica e a local, actúen con criterios de cooperación e non de xerarquía. O mellor a nosa democracia é tan nova que aínda non tuvo tempo neste percurso, non? E, efectivamente, derivado deso, si Galiza non precisa, ademais de un planeamento macro, un estudio do territorio micro. Somos 30.000 quilómetros cuadrados moi humanizados, con 3 millóns escasos, e efectivamente eso hai que facelo así. E, polo tanto, que saleu na charla anterior, se as exposicións públicas teñen que ser tamén democráticas, é dicir, explicarlle á xente que consecuencias ten aquilo que se vai a facer, e non simplemente 30 días que sale no DOGA, no BOE ou no BOP, e que, polo tanto, logo despois a xente ve as consecuencias cando actúan directamente no seu territorio e nese momento protesta. Moitas gracias. Lo dejamos la contestación. Quizás la última pregunta tuya y ya sin contestar, sobre todo porque va a intervenir después la Dirección Xeral de Patrimonio y va a haber una respuesta no solamente en la dirección que decía vuestro compañero, sino también por parte de la Dirección Xeral, ¿no? Felipe Criado, son investigador traballo no Instituto de Ciencias do Patrimonio do Consello Superior de Investigacións Científicas e arqueólogo. Aunque penso máis en termos, sobre todo un debate como este, en termos máis de patrimonio en xeral e non só de patrimonio arqueolóxico. Quería só comentar dúas cousas para que queden no debate e podamos voltar despois sobre elas. Porque en relación moi directa coas dúas últimas preguntas que temos, a mí se me ocurren dúas cousas que hai que urxentísimamente poñer no foro e comentar. A primeira é, e non escoitei falar nada en esta sesión sobre elo, é a necesidade urxente de, tal como, de feito, hoxe existe, porque existen regulacións neste sentido, de abordar evaluacións ambientales estratégicas. Hoxe aínda non se falou para nada da evaluación ambiental estratégica. Algo que se precisa cando precisamente temos unha tasa de afección sobre o territorio que pode ser asumible en termos de escala micro, pero non é asumible cando a escala micro multiplícase por 1000. Entón pasamos a unha escala macro. En relación coa pregunta anterior, creo que hai un outro tema que surxe directamente dela e que máis ou menos tamén sobrevoou as respostas da mesa, que é o modelo de financiación. Quen paga por isto? A evaluación ambiental, sobre todo se se quere reducir realmente indeterminación, é costosa, é moi costosa. Eu, como arqueólogo, creo que me podría comprometer a facer un traballo previo con un 95% de tasa de éxito se tiver un presuposto ilimitado. Porque existen técnicas, pero cada unha desas técnicas é costosa en sí mesmo, por certo. O LIDAR nese sentido non é precisamente unha solución, porque o LIDAR é caro. Bueno, poderíamos falar ampliamente do LIDAR, porque moitos de nós empezamos a ter experiencia sobrada no tema, pero é nada máis que un exemplo. Entón, isto nos leva ao problema da financiación, o problema do coste e de quen paga. Nun Estado público, é certo que, ao mellor, a Administración de Patrimonio debería de ser quen de suministrar de partida a todos os axentes que van a intervir sobre o territorio a información básica. Pero estamos acostumbrados, ou estamos nun estado no que solamente hai cartos cando hai obra. Co cal, únicamente nese momento pódese, es generalmente no co nivel que sería Preciso, senón co nivel que permite o financiamento do que se vai a dispor neses proxectos, acometer todos os traballos dos que estamos a falar esta mañá. Os traballos que a proposta de Carlos Leffler tamén desenrolou, porque é un manual que estamos efectivamente seguindo desde fai máis de 20 anos. Traballos en fase en estudio informativo, en fase de proxecto, en fase de construcción. Todo eso precisa moitos cartos. E desde a Administración de Obras ou desde o promotor privado se di: "Concho, isto non o teño que pagar nós". Pero desde o sector do ámbito do patrimonio que se move generalmente no Estado español no ámbito das políticas públicas de cultura, non de ordenación do territorio, non de medio ambiente, non de políticas científicas, non de educación, senón de cultura, os cartos non chegan. É dicir, en ningún momento aquí os políticos, os partidos políticos maioritarios fan o esforzo de decir: "Temos que dotar a administración do patrimonio cos recursos económicos suficientes para poder respostar en tempo real con un grado alto de precisión as demandas que lle van a vir desde outros axentes da administración ou de outros axentes privados". Esas son as cousas que quería deixar. Yo creo que todas las preguntas van a seguir a través de las intervenciones. Posiblemente esta que acaba de hacer Felipe, vosotros podéis contestar también. Y si queréis, empezamos ya con la siguiente sesión. Era obvio que a sección de patrimonio de o Consello pensar en que o tema do inventario era un tema ineludible, como pudimos comprobar nas actuacións e nas intervencións anteriores. E creo, ou creíamos, de que a presencia entón da Dirección Xeral de Patrimonio por mor de os seus subdirectores, que aun sendo arquitectos teño que recoñecer, porque os coñecemos todos aquí en este país, que o perfil é moi complementario e desborda, por decir así, os límites da propia profesión tipificada como arquitectura. Por lo tanto, é unha garantía, non sei se para a Dirección Xeral, que pode ser que sí, pero por lo menos para esta intervención a limón, pois ten que acertado. Vai actuar, non sei se primeiro, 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 pois moi ben, Juan Antonio Naveira, que como é máis xoven que todos nós, incluso temos que decir algunha pincelada de currículum. Actualmente, subdirector xeral de Protección do Patrimonio Cultural, arquitecto coa especialidade de urbanismo, ben moi ben a conto, pola Universidade da Coruña, licenciado co Premio Extraordinario da Carreira do ano 2001. Pasa a formar parte do Corpo de Funcionarios de Administración Especial da Xunta de Galicia na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural como arquitecto en funcións facultativas. Aí brégase e se especializa, desde o meu punto de vista, como unha segunda especialidade, a de Patrimonio Cultural. Desde o ano 2005 e 2013 exerceu de xefe de Servicio de Arquitectura e ata agora, e agora pois é o director de Protección do Patrimonio Cultural. Sí. E Manuel Chaín é unha xeración anterior, pero con máis bregada na construción administrativa da Dirección Xeral de Patrimonio na área técnica, e eu penso que é un bagaxe moi, moi importante tamén. Arquitecto e funcionario da carreira, e na actualidade subdirector xeral de Conservación e Restauración de Bens Culturais da Dirección Xeral. Secretaría Xeral de Cultura, Consellería de Cultura, é un pouco organigrama, que está ben con centralo así. Obtivo o título de arquitecto pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 88 e posou un máster de rehabilitación arquitectónica da Escola de Arquitectura de Coruña. Leva máis de 23 anos traballando como arquitecto da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ata que se atreveu, por fin, a dar o paso e aceptar por non sei que enésima vez a súa dirección que leva ahora. Por último, na actualidade, entre outras funcións encomendadas pola Consellería de Cultura, é membro de moitos e diferenciados organismos colexiados donde realmente inciden os problemas que estamos aquí a falar. Con isto creo que é máis que suficiente para a súa presentación e garantía da exposición que van a facer a continuación. Eu quero facer un comentario. Nos estruturamos isto de tal maneira, estas xornadas, este seminario, de tal maneira que é ben seguro que van a sair todos os temas que ahora non foron contestados, porque de alguma maneira entre mesas e ponentes compartidas e ponencias individualizadas van sair, se intentou coller ese, digamos, amalgama de registros de cuestións vencelladas ao patrimonio cultural soportado por un patrimonio inmaterial, perdón, ou viceversa, inmueble e inmaterial, e en iso é a preocupación en que nos está levando o seminario. Por lo tanto, deixemos que vayan saindo os temas e podamos entonces facer esa mistura de encontros que de alguma forma o presidente do Consello nos obliga de sacar unha serie de protocolos donde o primer protocolo que xa nos está indicando eso que dicía antes Carlos, o anterior ponente, de esa interrelación intersectorial da administración interdisciplinar en definitiva e outra que se está saindo, que pode a mellor apuntalar ben aquí Manolo e Juan, que é a oportunidade de concretar a debida conta de que os inventarios non son elementos pechados, que están abertos, que están incompletos e que están continuamente coñecendo e informándose e que se están configurando. E esa cuestión, en que responsabilidade en todos os procesos que poden surdir dun proxecto, dun preproxecto e dun estadio informativo previo, non? E iso será unha responsabilidade derivada, que penso que o dixo Carlos Lefer tamén, de que a situación en que nos atopamos é que a responsabilidade de cada un debe de todo momento con seriedade e rigor, en este caso, de caracterizar e categorizar o patrimonio e os bens culturais que se atopan sostidos no territorio. Así que podemos. Bueno, pois moitas gracias, Iago, moitas gracias á sección de Patrimonio do Consello de Cultura e, bueno, decirvos que a exposición estaba preparada con bastante duración, penso eu, non calculei ben, entón probablemente pase aos temas máis prácticos e centrados no debate que se está a producir e que, bueno, que ten relación co asunto das obras públicas. Dividimos un pouco, aínda que se entenda en conxunto, non, a presentación, dividímoslo un pouco no ámbito tamén das nosas responsabilidades, a miña máis no ámbito do propio inventario en sí, o sea, do momento previo, a de Chaín, anda que non ten tanta relación que a conservación e restauración, sí que levan no seu departamento este proceso do estudio de impacto ambiental, vamos, do informe sectorial, e por eso fíxonos un pouco a distribución así. Bueno, en principio, vou mandar ideas sintéticas. O inventario é como esa primeira fonte de coñecemento, non, na que se basa tanto o noso informe como se deberían basar os momentos previos de deseño, non? Podemos entender este proceso como un proceso de documentación, un proceso de coñecemento, un proceso de divulgación e logo ese proceso de coordinación, de encontros ou desencontros que deberían levar a uns puntos comuns, non, ao que é razonable, non? Nese sentido, ese proceso de inventariar riquezas que falaba Carlos Nardiz, pois esas riquezas evolucionan, o sentido, o seu valor varía durante o tempo, e iso xenera unha circunstancia, non o vou entender como un problema, senón que a súa propia natureza, non? Os problemas, digamos, concretos, e querería ser moi concreto, da elaboración do inventario, son que eses conceptos, esa variación na apreciación, pois moitas veces se produce a ritmos distintos, máis rápidos ou, bueno, diferentes que os das respostas que dá a administración, non? Por eso entender os inventarios, creo que Iago incidiu repetidamente neso, como uns documentos rematados non é real, e hai que entendelos máis como procesos. E entonces hai que entender os inventarios como non só como casi o que é a súa definición, non? Que é un documento, xa nos que entender como un estado, como un proceso evolutivo, e hai que traballar nesa línea. Eses inventarios, eses traballos, esa recollida non é só o froito da patrimonialización, senón que é o froito do traballo experto de recollelos e de difundilos, non? Entonces hai que buscar que eses traballos, ademais de que recoñezan o terreno e tal, estean legitimados polo coñecemento experto. Eso pode ser un problema nestas circunstancias, pois, de índole, que é o terceiro problema, que é o económico, non? En dotarse dos medios suficientes para legitimar uns bons estudios, unhas boas documentacións cunhas ferramentas adecuadas, non? E logo, pois, o propio procedimento metodolóxico, que non é tan sinxelo como que eso se produza desde a propia administración, porque todas as propias metodoloxías e as propias estructuras que as que traballamos son as estructuras das decisións políticas, non? Das decisións ou máis que políticas, as decisións de país ou como nos entendemos como país, etc. Eu entendo, e verémolo, pois, no punto concreto tal, que o coñecemento do patrimonio cultural é amplio, e veremos que probablemente os números dos que falamos son moi elevados, non? Se cadra incluso excesivamente elevados, non sei, ou escasamente elevados. Pero veremos que probablemente agora mismo, efectivamente protegidos, pois hai uns 50.000 elementos en Galicia que teñan a consideración algún dos niveles de protección, e probablemente, como comentaba antes Rafa, probablemente con moito por coñecer aínda, non? En nivel de cantidade. Existen necesidades de acceso, non só experto en estas tramitacións das obras públicas, sino que cada vez hai máis demanda do coñecemento e acceso ao patrimonio cultural, pois desde a sociedade en sí, o cual é en principio, bueno, e casi indiscutiblemente, é un beneficio para o propio patrimonio, non? Porque ese proceso de apropiación e de recoñecemento, primeiro é o que xustifica que algo sexa patrimonio cultural, porque ten que ver cas identidades, e as identidades son de todos, e logo porque amosará un perfil de maior apreciación e de maior respeto, e probablemente pois varíe tendencias, se é que as tendencias anteriores pois non ou históricamente non tiñan sido así, o cual é un proceso natural. É dicir, todo visto en perspectiva, pois todo evoluciona, non? É probable que, verémolo, que existen protocolos, regulamentos, procedementos, coordinacións, xuntanzas, e informes, autorizacións moi abondosas. É dicir, probablemente o que máis que establecer novos procedementos, o que haberá é, pois como todos o entenderemos, pois racionalizalos, implementalos, melloralos, e non é só cousa dos protocolos, sino dos medios para leválos a cabo, non? É dicir, como presentaba Carlos toda a serie de Carlos de Fler, toda a serie de novos parámetros a incorporar aos estudios, efectivamente podemos seguir incorporando, pero tenemos que ser conscientes de que os estamos incorporando e que temos os medios e que temos incluso a vontade de efectivamente incorporalos e sobre todo os medios, non? Porque a vontade eu non dudo que a haxa. En ese sentido é como entendería o que a mellora. Eu entendo que e o vexo así no día a día, Que obviamente nas líneas xerais todos estamos de acordo, todos defendemos o mesmo, todos defendemos a razón, o interese xeral, e efectivamente pois se producen circunstancias concretas determinadas polos tempos, pola falla de tempo para o traballo ou a falla de medios para amplialo, que producen situacións complexas que son as que debería haber protocolos e debería haber consensos e debería facerse algún tipo de actividade que pode que non se estea facendo que leven e que tamén se lexitimen esas propias decisións que se toman. E probablemente algo que temos que ter en conta e que temos que ir aprendendo desde a administración é que eso hoxe en día pois se trata a través pois de procesos de comunicación e participación, probablemente, non? Procesos de comunicación e participación que eu penso que se veñen implementando, pero que hai que adaptarse ás súas formas, ás súas velocidades e que estos son simplemente a súa cápsula, pero sobre todo hai que adaptarse ao fondo, non? Que son esa necesidade cada vez maior que hai de participación, que son os propios procesos de patrimonialización que existiron sempre, que son os que convirten as cousas en patrimonio cultural. E bueno, pois eso, simplemente insistir na idea de que o inventario o temos que entender máis como un proceso que como un traballo rematado. E neso incido pois nos temas que se veñen discutindo, non? É dicir, non podemos entender que hai unha fase na que se dota do contido do inventario e que xa está rematado o proceso de participación non de participación, o proceso, porque o de menos é que participe ou non participe unha administración, sino que se vayan cumplindo os obxectivos, non? Esas serían basicamente as líneas xerais que quería presentar. De todas formas, vou saltar toda unha primeira fase que era pois un pouco o que é a historia do inventario e como empeza ou como interpreto que empeza, é dicir, varía ao longo do tempo en función dos obxectivos e intereses que ten realizar eses inventarios, pero probablemente na natureza administrativa tal cual incluso podemos entendela ata a elaboración da Lei de Patrimonio, a natureza administrativa de decretos, declaracións e tal, pois pode empezar probablemente cos decretos e as leis de desamortización, que empezan a necesitar identificar o que ten valor cultural ou ten necesidade de rescatarse ou separarse dese procedimento que se abre a primeiros do século XIX. A partir de aí empezan as declaracións de monumentos e empeza toda unha tarefa que dura pois máis de 100 anos, incluso ata os anos 60 ou 70 do século actual, no que se acaban pois facendo inventarios do patrimonio histórico-artístico tal que se fixeron con distinta natureza. Os primeiros, digamos, como documentos son de primeiros do XIX, que no seu momento costaron moitos cartos, moito esforzo e incluso a súa fortuna tal pois foi ou o seu contido, digamos, foi cuestionado polos propios ámbitos nos que se produciron, foi froito de conflitos, de descoordinacións, de fallas de protocolos para ver como se instauraban, un proceso que parece que con natural o propio exercicio administrativo. Pero bueno, o marco, saltándonos todo este proceso, o marco estaría comenzado os primeiros contidos xa máis efectivos e máis adaptados ao momento actual se producen nas épocas previas á elaboración da Lei do Patrimonio Histórico Español, no que se empezan a facer inventarios xa non exclusivamente monumentais, sino inventarios específicos, pois, nos que, por exemplo, en Galicia, bueno, elaborados con colaboracións das entidades, o sea, non é simplemente unha labor da Dirección Xeral de Bellas Artes, pero que, bueno, que inventarían pois alrededor de 7.000 elementos en Galicia. Este documento é consultable hoxe por hoxe, bueno, por exemplo, nas páxinas web do Ministerio de Cultura e contén unha información deste tipo. Isto tamén foi a primeira base que constitúe o primeiro dos inventarios, como veremos despois, publicados en Galicia. Ademais destes traballos específicos, había uns traballos xenéricos. Unhas normas xenéricas que teñen, sobre todo, intención de ser de protección, non tanto de recoñecemento como de protección, porque todos falan do ámbito da protección por cuestións específicas que se producían, e probablemente non tanto nese momento por motivos de infraestructuras e obras públicas, que tamén estarían afectados, sino por temas sociais, e que xeneran pois varios decretos que son de todos coñecidos, que protexen xenéricamente ca máximo nivel de protección os castelos, o que entendemos escudos e cruceiros e os hórreos. Bueno, a lei do estatal xa introduce pois unha grada ou dous instrumentos de protección, un inventario de bens mobles e un registro de bens de interés cultural, pero por outra parte, igual que a lei galega despois, pois recoñece como patrimonio cultural e que debe ser protexido pois todo o que axuda a conformar a identidade, non? Pois según uns criterios que tamén son un pouco de todos coñecidos. Esta lei, ademais de recoller as proteccións xenéricas previas, pois tamén as amplía as manifestacións de arte rupestre e os museos. Este rexistro de bens culturais e de bens mobles tamén pode ser consultado en línea e, aínda que tamén está falto de actualización, pois ten un contido que ofrece unha serie de información que, por outra parte, pode ser completada ca lectura dos propios expedientes de declaración. En canto a información pública que se pode acceder de coñecemento do patrimonio, pois o Instituto de Patrimonio Cultural de España, que ao fin e ao cabo pois, é tamén a administración, como se recordaba, con implicacións dentro dos ámbitos competenciais concurrentes que haxa no tema do patrimonio cultural, pois tamén ofrece unha documentación accesible e incluso pois outro tipos de información como catálogos de fotografías antigas e outra serie de documentos, pois, por exemplo, a fototeca. Tamén hai acceso ao catálogo monumental de España que falaba de elaborado, bueno, en dúas fases, a primeira delas entre 1900 e 1929, ou por aí, antes da aprobación da Lei do 33. Bueno, entre a aprobación da lei, bueno, do Estatuto de Autonomía, a lei estatal e a aprobación da lei galega, pois, como xa se recoñeceu, como xa se falou aquí, como é de recoñecer, pois houve un traballo moi inxente, un traballo casi de creación e de documentación de inventarios e catálogos específicos do patrimonio cultural. Aquí xa se falou entre Iago e Carlos Nardi, pois falaron dun deles, e houbo moitos outros que se dedicaron, nos que colaborou, pois colaborastes moita xente que tamén está aquí, de pazos, casas rectorais, pontes históricas, elementos de etnografía, inventarios de arqueoloxía, traballos sobre cruceiros, delimitacións de Vic, descripcións gráficas de Vic, traballos que se fixeron desde os anos 80 ata 2000, bueno, e que siguen vixentes, quero dicir, traballos que sempre amosan que sempre hai un novo modo de acercarse, que sempre unha revisión é necesaria e que ten que traballarse sempre bueno, este era o catálogo de pontes aos que se refería. Primeiro un inventario, logo unha publicación, se inventarían pontes, algunhas con máis nivel de descripción que outras, tamén entendo polo seu nivel de importancia, pazos, traballos xa máis localizados no ámbito, este en concreto no ámbito da provincia da Coruña, traballos de descripción de Vics, que teñen toda unha serie de documentación. A Xunta elaborou, en coordinación coas comisións específicas, elaboradas para efecto, órganos consultivos, elaborou fichas, estos son os modelos das fichas, pero se elaboraron traballos concretos sobre deles e se documentou moito patrimonio cultural que é o sustento de todo este inventario. Incluso xa implementáronse ferramentas de manexo informático e de sistematización de toda esta información que son usadas, vamos, que a día de hoxe. Previa á lei galega, pois hai un decreto do ano 91 que pretende adaptar o máximo nivel de protección e clasifica, digamos, clasifica unha serie, tipolóxicamente, unha serie de elementos e establece pois un pouco cal é o seu contido. E coa lei de 95 se crea o inventario xeral, que ten como obxectivos ser un instrumento de protección. E que tamén se determina a súa vocación de servizo público, de dar información pública. Ese inventario recollería todos os niveis de protección que están recollidos na propia lei e tamén a través da lei se crean, pois, ou se definen como son algúns destes patrimonios específicos, por así decirlo, e de algúns marca parámetros concretos, aínda que teñen menos influencia sobre o tema das obras públicas e probablemente os patrimonios, digamos, con máis afección directa, pois teñen un ámbito de definición máis amplio ou menos, digamos, definido. Esta lei do ano 95 incorpora todas esas proteccións xenéricas previas que vimos e, ademais, castelos, cruceiros, escudos, hórreos, arte rupestre, museos, e ademais incorpora o contido das normas subsidiarias de complementarias de planeamento provincial aprobadas por orde bueno, da Consellería competente en ordenación do territorio do ano 91 e ademais todos os catálogos que se elaboren sobre de calquera outra figura de planeamento. Isto supón unha incorporación e actualización continua do inventario, porque se vai enriquecendo. E non é un proceso de simple recepción, é dicir, a Dirección Xeral de Patrimonio, a través de todos eses traballos dos que sigue executando e da información que sigue tendo, é a que nutre, ademais dos propios traballos de campo, que, por outra parte, son necesarios e imprescindibles, e a que vai nutrindo eses catálogos municipais que, a súa vez, pois volven ao inventario, non? Este inventario está regulado a través dun decreto bastante recente do ano 2008, a través de seccións e categorías que basicamente son a natureza moble, inmoble e inmaterial, así como o nivel de protección. E se define un pouco nese decreto se define un pouco cal sería o obxectivo de descripción destes ben. Bueno, non ten moita importancia ver a especificidade de cada un deles. Bueno, o inventario das normas subsidiarias é un inventario basado en toda esa información previa, como íbamos vendo, en documentos elaborados ao efecto, e tamén incluía unha relación de BICs. Isto é parte da documentación. Isto hai que velo en complemento pois coa propia información que chega ao principio, porque todo isto non está no aire, non?, sino que está basado en toda esa outra documentación. Existen e está garantido o acceso a toda esa documentación. É dicir, existe físicamente e pódese comprobar e de feito de todos os arqueólogos, sobre todo, e arquitectos tamén e outro tipo de especialistas que traballan neste eido, os seus estudios, os seus proxectos, incluso as bases para definir as propias fichas do catálogo, consultan e acceden habitualmente a este tipo de información. Información que probablemente pode, e como se ven aquí poñendo manifesto, pois ten aínda percorrido para implementarse coas novas tecnoloxías ou xa as tecnoloxías, máis que novas, e incluso promover a idea dun acceso público máis efectivo nas condicións actuais. Bueno, a lei sucesivamente modificada, a Ordenación Urbanística de Protección do Medio Rural, tamén establece a necesidade de elaboración de catálogos como instrumentos complementarios de calquera ferramenta de planeamento urbanístico e define un pouco o seu contido e a necesidade de incorporar medidas concretas. Todos estos catálogos que se producen coa elaboración do propio documento contan cun proceso de informe sectorial no que se busca o cumprimento de estas determinacións, o que non quere decir pois que os contidos, calidades ou especificidade incluso dos propios catálogos, tamén froito dos seus momentos, pois teñan condicións ou información diferente. Toda esta información tamén é accesible a través dunha plataforma creada ex profeso e que sigue vixente e actualizada, na que hai acceso, pois un pouco coñecendo o mecanismo de funcionamento, que a través de cada concello se pode acceder ao documento urbanístico de rigor e o propio catálogo e a todo o seu contido, esas fichas que veíamos. Que vemos aquí, ¿no? Dentro destes exercicios de publicidade, os que aínda queda percorrido para dar unha resposta máis acaída aos medios tecnolóxicos e tal, pois recentemente se publicou unha lista dos bens de interese cultural en Galicia en relación con este estrutura da que vimos de falar, que, bueno, que incluso despois da súa publicación e que é un pouco mostra do seu interese, pois por unha banda abriu o campo a exixir máis, obviamente a acceder á información concreta ou ás delimitacións, etcétera, que, bueno, que basicamente o contido máis específico estaría nas súas ferramentas de declaración, pero tamén incluso evidencia un interese polos medios públicos e tal sobre o asunto e se empeza a falar de BICs fantasma e tal, porque hai unha confusión en que entre a declaración de BIC é simplemente como unha figura de dignificación ou de recurso turístico e, bueno, pois hai moitos dos BIC que están declarados en función de referencias e como medidas de protección. A Consellería e a Dirección Xeral en concreto está traballando en poder ofrecer unha ferramenta a medio plazo adaptada a todo esta estrutura para poder acceder, para poder xestionar os datos de protección e para poder facilitar un acceso público. A idea é, isto non é unha beta, isto é unha ferramenta en producción, pero como vedes xa unha vez que se procedeu a introducir os datos máis básicos, que son basicamente as denominacións, pois xa se está nunha cantidade de 44.295 bens inmobles protegidos efectivamente a través de diversas ferramentas e de diversos elementos declarativos, co cual solo a carga identificativa pois xa é unha tarea inxente. A idea é que todos os aspectos que están recollidos no decreto de inventario pois poidan ser implementados, podan ser recollidos. Este sería un listado, por exemplo, de Allariz, que conta con 1055 bens inmobles, e a partir de aquí ir incluso accedendo a información concreta en varios campos, bueno, que a idea de que se poida nos ritmos que sexan necesarios, bueno, necesarios sempre son todos, que sexan factibles, ir incorporando toda a documentación sobre identificación, descripción e niveis de protección. E cara ao futuro, integralos cara ao futuro tamén traballo obxectivos canto antes mellor, integralos nunha plataforma de visualización pública, que sería algo semellante a isto, con outros parámetros de máis difusión, e tamén integralos nunha plataforma de xestión de sistemas de información xeográfica, no? Que é un pouco o que se ven, bueno, un pouco as conclusións do que se ven falando aquí. Eu casi vou acudir a outra parte non tan máis específica tamén, que é que metodoloxías usar para obxectivar e legitimar tamén un inventario, non? A parte do traballo experto, a parte da colaboración, basicamente hai que ter a idea de que, como di a propia lei, hai que identificar aquelo que por los seus relativos, bueno, relacionados valores que están aí na lei, colaboran ao mantemento da identidade galega ao longo do tempo e o Convenio da Salvagarda do Patrimonio Arquitectónico de Europa, que está resumido aquí, crear un sistema de referencias no que vivir, mellorar as condicións dese medio e os desenvolvementos que os recoñecen xa en Granada no ano 85 na celebración dese convenio, económicos, sociais e culturais, o cual xa é crear unha situación de buscar consensos, non? Nada, simplemente que hai que traballar en aspectos concretos e buscar os conceptos de integridade, de autenticidade, de como se produce a apreciación dese ben, de que representatividade ten, de que elementos singulares ten, de que calidade obxectiva se pode detectar nel, que antigüedade. Absoluta e relativa en función da súa tipoloxía dispoñen os elementos, si ten e outros valores de oportunidade. Isto é simplemente por traballar que en criterios de objetivación que son os únicos, bueno, son os que nos poden permitir establecer gradacións, establecer liñas de consenso en función de outros parámetros que poidan chocar ou que poidan non chocar ou que haxa que ter en conta a hora de chegar a esa máxima do interés xeral. Probablemente, tanto, o sea, este análisis, que sería casi un análisis multicriterio exclusivo do patrimonio cultural, é o que nos permitirá identificar en cada caso concreto que valores son os que hai que protexer, cales son aqueles que hai que manter e cales son outros que, pois, que non están presentes ou que non forman parte desa valoración cultural. Todo isto entra en línea bueno, non o anotei aí, pero un protocolo arredor do patrimonio mundial celebrado en Bucarest, no que fala de cinco líneas ou as cinco Cs, que son sempre traballar con aspectos de credibilidade, é dicir, que o que se isto está elaborado en relación co patrimonio mundial, pero é asumible e ademais está trasposta a convención, está ratificada, incorporada, entendo así, o ordenamento xurídico. A credibilidade destes traballos, é dicir, tense que facer listas que sexan, o sea, inventarios que sexan cribles, que sexan representativos, que aseguren a conservación, que teñan en conta as capacidades específicas, basicamente o que é coñecemento experto, e que dous aspectos importantes dos que estábamos a falar, que son tanto a comunicación, a difusión pública, etc., como o papel das comunidades. Todo isto está recollido, pois, desde 2002, 2007, que son estas convencións, bueno, o que é eso, a Declaración de Budapest, perdón, que era Budapest de 2002. E, bueno, fixen un recorrido, disculpade, moi vertixinoso sobre o tema, para caracterizar un pouco en que estado é este inventario e que criterios e ferramentas hai para el. E nada, pasar a palabra a Chaín, penso, non? Para acabar a tal e despois, pois, si é necesario alguna matización. Sí, hai que abrirlo. Sí, y aquí, ahí dar. Bueno, bos días. Xa estamos ao final da mañá e tampouco non entorpecer o horario, que creo que vamos cumprindo bastante fielmente. Tamén intentarei ser sintético e rápido, aínda que non son nunca tan capaz de sintetizar sobre a marcha como é Juan, que me asombras. Bueno, a min tócame falar, despois de un pouco unha visión xeral sobre o que son os inventarios, sobre o que eu considero que é a ferramenta importante e crucial para traballar ou para poner en relación as obras públicas e o patrimonio cultural, que ademais é o que define a legislación, que é a avaliación ambiental. Esta avaliación ambiental debería pór en relación o traballo técnico que ten que facer o promotor ou o técnico que deseña a obra pública co noso traballo, que é avaliar, polo menos, o que é a afección, os efectos ambientais sobre o patrimonio cultural e que conclúe nun informe, un informe sectorial. Logo será o órgano ambiental o que conclúa si o noso informe cos demais informes, os que expoña conxuntamente nunha conclusión, non? E como facemos, perdonar un momentiño, que isto vai máis rápido do que eu pensaba. Como facemos eso? Bueno, pois eu creo que o primeiro é un problema que temos que ter en conta, que estamos a traballar sobre un territorio, estamos a traballar sobre unha paisaxe. Cada vez máis o problema do patrimonio cultural non é un problema de bens aillados. Soltos, sin ningunha relación uns con outros ou sin ningunha relación co territorio, ou con unha relación mínima, que é iso que chamamos contorno, e que trazamos tamén nos planos, nos inventarios e nos catálogos. Os bens están relacionados uns con outros, incluso a través dun elemento diacrónico do que evoluciona a historia da humanidade. O cual vemos, como víamos esta mañá, que unha vía romana sigue estando relacionada con unha estrada do Plan Redia, porque a topografía que xustificou facer por ali a vía romana é a mesma que xustifica facer a vía do século XX. Bueno, pois sobre esa paisaxe, que sempre ten que ter unha visión, unha apreciación subxectiva, individual e colectiva, pero que está xerada, lóxicamente, polos aspectos naturais, que tamén cambian, e indefectiblemente polas accións do home. É unha paisaxe antropizada, porque é o que a acción, a permanencia da humanidade sobre a Terra foi incorporando sobre ela. O home non pode pasar sin construir. Se vemos este plano da carta xeográfica de Domingo Fontán, dibuixada a un 100.000, a esa escala con unha cantidade inxente de detalle, probablemente a única obra pública ou a obra pública máis importante que aparece nela é o Arsenal Militar de Ferrol. Nós temos que ter en conta que Domingo Fontán grava esta carta en 1845 e o Arsenal de Ferrol pois, ten naquel momento 100 escasos anos. É probablemente aínda a obra que os ten impresionados. É probablemente unha obra que puxo a España na cumio, na punta de lanza da enxeñería, polo menos defensiva, da enxeñería naval e da construcción en medio marino, naquel momento non só en Europa, que significa decir que no mundo. E non me extraña a min, na miña visión de arquitecto, e agora, pois, despois desos 23 anos que decía Iago de traballar na administración, de interesado polo patrimonio, de que a Domingo Fontán chámalle a atención esta obra pública e a dibuxa a esa escala, un 100.000. Dibuxa esa obra pública, dibuxa unha estrada que se construe para que iso funcione e aparece pois outras, normalmente todos son o que estamos falando hoxe, obras públicas, pois as pontes medievais, ese que aparece aí dibuixado é a ponte de Pontedeume. As obras públicas existiron sempre sobre o patrimonio e o caracterizaron. E ese fenómeno o vai patrimonializando, disculpade que isto vai máis rápido do que eu quería, e o vai patrimonializando e vai xerando elementos de interese, non? Ese arsenal que dibuxaba Domingo Fontán uns poucos máis anos no plano de Coello, aparece así dibuxado, xa prácticamente materializado, tanto a dársena naval do Porto, como a cidade, o barrio obreiro e o hosteleiro, que todo isto xustifica. Pero esa impresión afectou sobre un territorio natural. Non se adaptou ao territorio, non afectou a xeografía ou a topografía que había aquilo. A liña de costa que atopa o Estado cando ven a Ferrol a construir o seu arsenal é esta. Esa liña de costa desmontase, ráchase completamente, escávase, hasta construir o espazo que necesita a obra pública. Incluso, naquel momento, adáptase ao que hoxe é un conxunto histórico ou a preexistencia residencial, a pequena vila que era Ferrol, pero aproveita esa xeografía para construir a batería, o martillo que pecha tanto e defende tanto desde o punto de vista da armada ou dos cañóns como desde o punto de vista das augas e das olas, o que é a dársena nova que se está construindo, non? E hoxe somos quen de seguir lendo no noso territorio, no que é o Ferrol actual, esa dársena magníficamente conservada, así como outras intervencións que cos mesmos criterios e con solucións máis ou menos acertadas, o tempo dirá, pois foron construindo peiraos civils ou asteleiros contemporáneos, non? Donde antes estaba en esta posición, basicamente, o asteleiro do XVIII. E así, non só construe unha cidade e as defensas dunha cidade, sino que chega a caracterizar todo un elemento xeográfico enorme, como pode ser unha ría, que como aquí hai un arsenal e hai un elemento de defensa importante, deféndese con unha serie de castelos. Pequenas baterías ou grandes castelos que van defendendo unha ensenada que naquel momento, para os medios de navegación, que hai en aquel momento é imprescindible como para formar as flotas que van sair a defender España ou a conquistar outras terras con maior ou peor éxito, como para defender e impedir que as flotas enemigas se formaran aquí na formación ou na maniobra que en aquel momento en barcos a vela, movidos normalmente al remo, foran quen de intentar entrar por este canal que naturalmente é o que defende a ría e que é o que xustificou de novo o territorio e a paisaxe que isto se construa aquí. Este complexo enorme que ahora mesmo, pois, estamos a pensar que pode ser patrimonio da humanidade e que temos que defender con ese criterio, que non é unha cousa solo dos de Ferrol, dos galegos, sino que pode ser de interese de toda a humanidade. Ben, pois no século XX ou nos albores do XXI hai que volver a construir un novo peirao en Ferrol. E escóllese unha solución probablemente moi parecida á que se utilizou cando se construiu aquí o Senal. E de novo tállase a xeografía, claro, con outros medios, con outras máquinas que nos permiten, ou que permitiron aos enxeñeiros que trazaron o porto exterior de Ferrol, deixar a xeografía galega con a metade do que era un cabo. Xa actuamos a unha escala xeográfica. Facemos desaparecer ou afectamos a xeografía e o cabo Prioriño Chico, pois, ahora queda este anaco que hai aquí. Ben, entonces eu creo que un problema importante deste problema é o problema da escala. As obras públicas están actuando a unha escala xeográfica, a unha escala ás veces nacional, ás veces internacional, pois os aeroportos, os portos exteriores, non están pensados para desembarcar a sardiña que collemos aquí diante, están pensados para ser porto de escala do tráfico transatlántico e porta de entrada no continente europeo. E a esa escala estánse pensando. Bueno, pois a esa escala, o patrimonio cultural non é un convinte ou non unha pega que aparece no medio, é algo que hai que ter en conta. Víamos antes que nesa ensenada da entrada bocana da ría de Ferrol había pois varios castelos que xustificaban que eso fora un porto naval, un porto defensivo, que se construíra nesa zona, e bueno, pois este castelo que vemos aquí, hoxe na súa nova ubicación, é a batería de Viñas, que estaba no centro do que é hoxe a esplanada do porto, e que impedía construir ese porto. E que neste caso o Ministerio de Cultura, porque foi unha tramitación que se levou no ámbito nacional, decidiu como unha medida correctora compensatoria trasladar íntegro a esta posición, salvagardar este elemento e mantelo de alguna forma contextualizado coa posición que tiña originalmente como un mal menor, como un compromiso entre o patrimonio cultural e a necesidade de construir esta infraestructura. Este feito, esta medida correctora imposta ao porto, deu lugar a outras medidas que tamén fixeron aparecer novo patrimonio cultural. Non se coñecía en ningún dos estudios históricos feitos nin para construir o porto exterior, nin para facer ningún dos inventarios enormes e traballos que se fixeron incluso para a declaración de patrimonio mundial de todo este patrimonio cultural, que quedara algo da antigua batería de Canelas, porque a tradición decía que o faro de Prioriño Chico estaba construído sobre ela, e que a construir o faro de Prioriño Chico destruíran completamente a batería de Canelas. Bueno, pois é a obra de traslado aquí da batería de Canelas e o procedimento ambiental que se aplica, que exixe facer unha prospección intensiva e aparecen nos traballos de control da obra sucesiva, pois aparecen no control arqueolóxico aquí os restos da batería de Canela, hoxe tamén musealizados e conservados. E ao mesmo tempo, a ampliación dese traballo arqueolóxico atopou a antigua batería de Prioriño Chico, que esa non estaba catalogada, pero estaba ali, estaba á vista, e tamén está posta en valor. Co cual, esta actuación de obra pública leva aparellada o traslado, a salvagarda, a musealización de unha batería, a conservación de outras dúas e un pequeno centro de interpretación que se construiu nesta zona. Ao mesmo tempo, foi interesante nese linguaxe ou nesa comparación de intereses, pois construir o porto, que xa dirá o tempo si é necesario ou era necesario, se é beneficioso ou non é beneficioso para a comarca de Ferrol. Ahora eu entendo, Nesa evaluación ambiental estratégica que debía terse comprobado antes se si era necesario facer un porto exterior en Ferrol, se si era necesario facer outro porto exterior na Coruña e si os dous van dar o resultado e van a ser proporcionais aos investimentos que se están facendo sobre eles. Eso dirá o tempo, pero o bon é que o dixéramos antes. O que non o pode decir, o que non se nos pode transmitir é aos responsables da conservación de patrimonio que nos evaluemos esa necesidade. E que por salvar Viñas na súa posición original, digamos que non é posible facer un porto exterior en Ferrol. Porque eu creo que é unha competencia e un coñecemento que non é posible que este delegado na Administración de Patrimonio Cultural. Seguindo, no plano de Fontán, unha pequena aldea no interior da provincia de Lugo, nesas mesetas que existen entre chegando ás Bocas Ribeiras e a ribeira do val intermedio, do tramo intermedio do río Miño, tomamos Albán. A paisaxe de Albán é así, unha paisaxe tradicional de Galicia, certo, como decía Carlos, que é bastante difícil facer unha foto desta paisaxe sen que aparezca unha casa. Pero conserva o ten o que é a traza dunha paisaxe agrícola tradicional de Galicia. Hai unha pequena iglesia románica que caracteriza históricamente ese tempo, que o sitúa nunha época da historia, pois probablemente relacionado co tema do monacato na Ribeira Sacra, coa profusión dos eremitas ou desos cristiáns que veñen a unha zona inhóspita a protexerse e que probablemente co tempo, pois no século XII, no século XIII, xa cando viven máis relaxados a reconquista ou a conquista do territorio que lle teñen que ganar aos musulmáns está moi avanzada, xa poden salir das ribeiras, dos vals profundos, ocultos, acolledores da ribeira do Silo do Miño, e salen a Chaira a desenvolver unha vida monástica máis cómoda, ou a colonizar ese territorio e a coller as rentas que a Iglesia pois tiña sobre eles. Xera probablemente un pequeno priorato que no século XVIII construe pois unha media abadía, unha casa rectoral con algo máis de profusión de entorno que coloniza ese territorio. Marca aí pois un tema de cantería. Bueno, pois esa iglesia hoxe está así. E esta foto é intencionada, eu recoñezo, mal intencionada, porque as fotografías a veces, os zooms e o fondo de a profundidade de campo que permiten os teleobxectivos fai cousas como esta. Eu creo que esta é unha actuación que non é a discusión se desde o viaducto, esta estrada que vai desde Lugo a Monforte, a vía de alta capacidade que construe a Xunta, eu non creo, sinceramente, que a discusión de se este viaducto ou se esta estrada está aquí mellor ou peor, non poden ser se estos son 60 ou 100 metros. Cando para poderes facer esta estrada e pasar por estos vales que van unindo, que se van abrindo, en este caso é o río Pequeno, o río Celeiro, que desemboca no Miño, que desemboca no río Sarria, pois non é o problema deste territorio que se o viaduto se acerca máis ou menos a distancia a unha iglesia. O problema dese territorio é se aquel paisaxe, que é a paisaxe que nos apreciamos no mesmo, que está caracterizado por estos elementos culturais e por outros, porque hai vacas, e porque se plantan erva, e porque hai castiñeiros e carballeiras, ou porque hai recursos naturais que hai que protexer, pois si a nova infraestructura necesaria, non o dubido, xera ou non xera efectos ambientais. Eu creo que se atopa, como víamos antes no tema de Castro Calde, de Caldas de Reis, unha magnífica, unha boa solución, que é intentar pasar polo territorio tocando o menos posible. Lóxicamente, as viaductos teñense que apoiar no terreo e os esteos que apoian no terreo aparecen na paisaxe, pero permiten perfectamente que a paisaxe continúe sobre eles. E iso pode facer compatible esa solución. Pero, ademais, é compatible cando tiñamos a iglesia nesta posición e ese pequeno priorato que, por certo, non estaba protexido. E iso que quere dicir? Non estaba inventariado no Inventario Xeral de Patrimonio Cultural de Galicia, pero sí forma parte do que define o artigo 1 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, daquelo que forma parte do patrimonio cultural dos galegos. E que nos permite o artigo 32 protexer, e que nos obriga a protexer, e que é o que nós protexemos. Entón, nós, cando se fai os traballos previos desta vía de alta capacidade, descubrimos, descúbrennos os arqueólogos, os técnicos que están traballando para a MATI, que aquí hai ese elemento de valor cultural, e que a única forma de pasar por aquí é pasar polo medio dos dous elementos, probablemente condicionados por esas grandes desmontes que hai que construir e polos racheos que hai que facer para outro lado para poder chegar ás cotas que, pois, aquí vedes o inicio, a obra da autoestrada da saída norte, da saída sur de Sarria. E iso coincide coa historia da propia infraestructura. Esta antigua estrada, que non é estrada histórica, porque a estrada histórica, o camiño histórico viña por aquí, vedes onde están os antigos núcleos, onde está a iglesia. Cando se construe, probablemente no século XX, a primeira estrada de automóviles xa se construe a media ladeira, e logo, cando se mellora, pois vedes como a típica rectificacións das curvas, e cando no XXI temos que facer unha nova, pois xa pasamos por aquí polo medio e atopamos un acordo, unha aproximación de intereses nesos 60 metros de distancia entre un elemento e outro. Construcción da autovía, e a autovía hoxe en día, que vedes que este viaducto, pois prácticamente o val no entorno que configura non só o contorno destos edificios, que sería, neste caso, que non hai planeamento no Concello de Sarria, pois 100 metros, un círculo de 100 metros a cada lado, pois ese contorno non é este val donde hai patrimonio, pero hai outras cousas. E que debe ser avaliado, desde o meu punto de vista, con esa perspectiva de paisaxe, con esa perspectiva que nos marca a nova legislación de paisaxe e que responsabiliza. Eu creo que a protección do patrimonio cultural ten que ter un carácter preventivo, que compre analizar as actuacións previamente a que haxa que intervir, que facer estudios de investigación previos garante que se vai afectar a menos patrimonio. E que ese patrimonio que se vai afectar, si é necesario afectalo, como víamos no caso de Viñas, faise con coñecemento de causa, marcando a priori o interese científico que ten e a actuación arqueolóxica ou a actuación de intervención que compre facer con el, incluso prevendo as actuacións de posta en valor dese patrimonio a futuro, non? E todo no mesmo marco, no marco da obra pública, que é unha obra de todos, na que a Consellería de Cultura é tan participadora coas súas responsabilidades como promotor da obra. Pero o promotor da obra é o promotor desa obra pública, co cual é que ten que coordinar e asumir, desde o meu punto de vista, a responsabilidade de todas a salvagarda e toda a defensa de todo o patrimonio común, cultural, natural, de interese de recursos económicos, por exemplo, mineiros, que pode verse afectado pola súa obra. E a través de un procedimento que nos dotamos para facer o que é a evaluación ambiental, chegar á conclusión de que eses efectos son ou correxibles ou compatibles coa protección de todos esos intereses, coa protección e salvagarda de todos esos recursos. Aínda así, a Administración de Patrimonio non é neutra neste motivo. Si vemos o número de actuacións arqueolóxicas que se realizaron e autorizaron en Galicia desde 1990 hasta o 2013, vemos que publicar unha lei e activar, como comentaba Iago, pois a partir do ano 92, certas intencionalidades que a través da evaluación ambiental pida a participación dos arqueólogos, o aumento de actuacións arqueolóxicas é exponencial. Que fai a lei do 95? A lei do 95 ten un artigo que dice que calquer plan, programa ou proxecto que se faga en Galicia ten que estar sometido a un plan de evaluación ambiental e ten que, polo menos, consultarse a Consellería de Cultura cales poden ser os efectos sobre o patrimonio cultural. E a Consellería de Cultura, como non é quen de podelo evaluar polos seus propios medios, porque, como vimos, non temos o inventario, nin vamos ter nunca o inventario total do patrimonio cultural de Galicia, establece cales son os procedementos para facelo, que é a investigación. Non inventamos nada, é a investigación arqueolóxica, é a investigación cultural, é o estudo de cal é ese patrimonio cultural, que aparecen mámoas ou aparecen casas rectorais do século XVIII. Isto é a evaluación ambiental, casi isto o salto, porque probablemente vai explicar moito mellor a situación actual da nova legislación a persoa que fale de temas ambientais, e chegamos á actuación das infraestructuras. Vamos a ver. As obras públicas son unha boa oportunidade para coñecer patrimonio, porque permiten, e todo isto entraría no platillo favorable, permiten unha avaliación, un coñecemento, unha actuación directa sobre o territorio que non permite ningunha outra actuación. Si nós tivéramos, xa non digo o presuposto que gastan as obras públicas en patrimonio, nin moito menos. Si nós tivéramos o que costa un quilómetro de calquera das estradas que fan Carlos ou Federico, ou si tuviéramos a metade, por decir algo, do que costa un quilómetro de AVE, ao mellor podíamos facer actuacións deste tipo, pero faríamos unha ao ano, ou dúas, ou tres. Non faríamos 200 actuacións deste tipo que se fan ao ano en Galicia. É imposible pensar, por lo menos desde o meu punto de vista, na situación e na realidade na que estamos, que alguén vai destinar esos fondos que ahora mesmo están nas consellerías que promoven actuacións públicas, que as vas destinar a patrimonio cultural para que sexa quen de facer esa de resposta, de dotarse dos medios para respostar esa pregunta que dígame usted cal é todo o patrimonio cultural de Galicia e poñamo encima dun plano, pintado nun plano ou dibuixado. Cousa que tenemos que facer. Nós o patrimonio cultural de Galicia o temos metido en caixas. Este é o inventario dos bens, o inventario arqueolóxico de Galicia. Aquí hai 15.000 fichas, hai uns meses, que sigue crecendo todos os días. Eu recibo na miña subdirección da orden de 20, 30 fichas que a través das prospeccións arqueolóxicas e que estades facendo coas obras públicas e con cualquier outra actuación se integran a este inventario. Ese inventario o tratamos, é unha ferramenta para a axuda á conservación do patrimonio. É un rexistro de documentos, pero ademais é un rexistro de outra información, de todas as memorias que se fan, dos catálogos, dos planos de localización, da bibliografía e dos materiais fotográficos e dos materiais físicos que se extraen desos bens que están depositados nos museos. Pero eso elabórase desde que hai Xunta de Galicia desde o ano 84. Pero antes de haber Xunta de Galicia, nos datos que nos pasaron desde o Ministerio de Cultura, pois desde prácticamente mediados do século XIX que se iniciou o patrimonio. E como podedes pensar, agora cando estamos falando do programa LÍDER, que é de hai 3 anos, esas ferramentas evolucionan moitísimo ao longo do tempo. Co cual, nós temos datos aquí neste inventario que están pintados naquel plano un 10.000 que fixo a Cotop a primeira vez que fixo un plano de Galicia. É que supoño que vos recordades, como eu recordo, que na metade central de Galicia lle falta unha franxa, porque o voo aéreo en que se fixo non volou sobre ela. E que ese plano ten errores xeográficos importantes. Ben, pois se nós pintamos sobre ese plano con toda a mellor intención do mundo unha mámoa, é moi probable que, trasladado a unha cartografía actual, pois exista un error de, por decir algo, 20 metros. E un error de 20 metros pode ser que a mámoa este a 20 metros do arcén de autovía ou que este no eixo da autovía. Pode ser que esa autovía se pare cando pase por encima da mámoa, ou pode ser que esa autovía, se esa mámoa está ben conservada, está tapada e non lle afecta, poida quedar a 20 metros do arcén sin maior problema. É imprescindible que cando nós, a través da ficha que saquemos deste inventario, e o pasemos ao estudio que está facendo o estudio ambiental, vai ao campo a comprobar se esa mámoa está ali. E se está donde nós decimos que está. Porque, hoxe en día, moitos tomamos datos con GPS, pero os GPS teñen un error que oscila, aínda que hai elementos de calibración, nós non temos de traballo diario, e moito menos os arqueólogos que forman parte da profesión hoxe en día ou da industria da arqueoloxía aquí, os medios que lles permite correxir ese error constantemente. Eu, que son aficionado á navegación, e permitideme unha anécdota, o outro día estaba aí un ano, estaba entrando na Ría Cedeira e iba por encima do Ixil. Por que? Porque a antena de GPS do barco tiña un erro de uns minutos que facía que a traza do barco sobre o plotter non fora no seu sitio. Bueno, eso a unha escala patrimonial é moi importante. A unha escala de un corredor dunha autovía non é importante. Eu falaba antes con Carlos, claro. Si a unidade de medida esa é o hectómetro, o campo de fútbol en canto a superficie, pois claro, o ancho da portería non influye moito. Pero ao delanteiro que está diante da portería non lle podemos falar de campos de fútbol, temos que falar de pequenas distancias. A que distancia se lle vai poñer o dianteiro que lle vai tirar o penal? E o patrimonio, cando nós estamos mirando no estudio, na parte de estudio informativo, o estamos mirando a escala de porteiro. Estamos intentando parar a afección a unha mámoa que mide, pois, ao mellor, ten un túmulo de 15 ou 20 metros. Estamos vendo sobre unha documentación que está trazada a unha escala que empeza en Lugo e acaba en Monforte. Outro día explicábame un compañeiro que lle explicaba ao seu antigo profesor cal era a teoría do punto gordo. Un punto gordo é aquel polo que pasan infinitas liñas paralelas. Bueno, pois, para nós, ás veces, non quero dicir todos, pero moitas veces, os estudios previos de impacto ambiental son puntos gordos. Dibuxan un punto e di, pois mire, pois non lle toca. Ai, como que non lle toca? Como vai ser cando lle toque? E se está a 10 metros, que ao mellor pode estar, se o muro é de pedra e está ben feito, e ao mellor non pode estar a 100, se o muro vai ser pois de escollera sin acabar. E esa solución non a podemos pospoñer ás fases posteriores porque é moi caro, porque paramos as obras. E como estades dicindo, ou como din todos os que están do lado dos que contratan obras, parar obras é moi caro. Pero ao mellor aforraríamos facendo os estudios ou parando o tempo, ou dedicándolle o tempo, ou dedicando os esforzos económicos de que nos vai costar as obras, en lugar do tempo que temos na obra, ao estudio previo que hai que facer antes. Nós non temos información. No, a Consellería de Cultura non me dá información. A Consellería de Cultura ten un programa GIS, que vemos aquí un trozo, en no que estamos intentando pintar a escala submétrica todos os bens culturais que hai en Galicia. Pero o erro que nós transmitimos cando lle pasamos o dato daquela ficha que estaba en papel a calquera operador ou a calquera consultor que está facendo un impacto, nos lo transmitimos a nós e copiamos ese dato da ficha. E nós temos que facer eses traballos de campo, pero non temos fondos para poder facer de novo todos esos traballos de campo. E nós temos que ter a tecnoloxía líder para comprobar se aquilo que nos di unha mámoa, pois vendo o escaneado do territorio, si parece un túmulo e si parece unha mámoa. Pero non sempre temos ese alcance. Afortunadamente, dentro da administración o vamos tendo. E afortunadamente eso vaise entendendo na administración galega e xa non se está pensando en departamentos estancos, que isto é de cultura, isto é de urbanismo, isto é de paisaxe. Estáse pensando nunha plataforma común de toda a planimetría de Galicia, donde cada departamento manexe, controla a súa capa e sobre eso pinte os elementos. Pero estamos na época de crisis na que estamos. Esa tecnoloxía, desde logo, non a pode desenvolver a Consellería de Cultura, tampouco é a súa función facelo a nivel institucional para toda, a nivel corporativo de toda a Xunta de Galicia. O vai facer Antegas, pero o fará cando poida facelo, e cando nos teñamos estos planos que xa os temos nun plano GIS, os colgaremos en ese plano. E ese plano, calquera outra administración podrá velo e podrá trazarlo. Aínda así, pois vemos que cando se fai un planeamento, somos quen ou son quen os que fan o planeamento de trazar unha autovía, unha estrada, neste caso é a estrada de Fisterra, isto é Baio, isto é o Concello de Zas, é capaz de que no planeamento aparezca trazado. Do mismo xeito que aparecen trazados os solos urbanos ou solos rústicos, e do mismo xeito que aparecen trazados os bens patrimoniais, cada un con seu contorno de protección. Ben. Na aplicación destos bens, que isto, por exemplo, é as Torres do Allo, San Pedro do Allo, o cementerio, un ben arqueolóxico, porque aquí apareceron hai tempo unhos restos soltos, e temos este ben aquí protexido, que non é físicamente nada, é un sitio onde é susceptible de que aparezcan pezas, eso permite ao operador da estrada pasar por onde o prevía no planeamento. En este caso, todos tuvimos sorte. Pero non quere decir que todos tuvimos sorte porque puderon facer a autovía sin afectar a nada. Todos tuvimos sorte porque igual que aquí había dos castros e aquí había todo este patrimonio cultural, aquí non había outro. E a sorte é que non o dañamos e que non o perdimos. E a desgracia é que si, en este caso non é desgracia porque non había. A desgracia sería pasar por aquí e non velo. Pero ese estudio previo, ese análisis do territorio, eu creo que permite trazar de forma coherente os proxectos. Pero que os proxectos non só intervén patrimonio, non só intervén a topografía, interveñen outros elementos. E ás veces, pois, introdúcense en fases de obra, como neste caso na A6, pois unha modificación desde o proxecto constructivo, que era este, que afectaba aquí un elemento, e o cambio non procede exclusivamente por esta afección, e se busca unha modificación, un proxecto modificado. Isto é no Cereixal, en A6. Bueno, ese proxecto modificado xa vedes que a dificultade é pasar polo medio destos elementos. De novo, a sorte é que pasando polo medio destos elementos non afectamos outros non coñecidos. Que pasou en Coeses, que xa se comentou isto? É certo que en Coeses hai un castro que tería que ser visto e non se veu. Pero non se veu ni cando se fixo o planeamento, non se veu ni cando se fixo a prospección municipal para o inventario da Consellería de Cultura, nin se veu en ningunha das prospeccións que se fixeron no Concello de Lugo por motivos que sexan. Que? Notábase, sí, tiña que ser visto, veíase na topografía. Claro. Cando se ve o castro, a propia operador, neste caso o Ministerio de Fomento, o descubre, o que fai o Ministerio de Fomento é fai este traslado. Pretende, propón e ademais ten toda a intención de salvaguardar ese castro. E así consigue, ese castro non se lle toca para nada, que nin siquiera pasaron cerca de. Ese traslado corríxese a esta outra posición, que naquel momento se ve e se fai unha prospección previa, unha segunda naquel momento, terceira, se temos en conta que se había feito xa intensiva. E esa terceira prospección non volve a dar ningún elemento arqueolóxico nesa zona. E por esa zona onde a prospección non dá ningún elemento, atopamos un xacemento de edad de bronce, que non ten ningunha afloración e que non se ve. E ese é o problema de que a arqueoloxía está oculta baixo a terra e o uso da terra e incluso a utilización. En este caso, ese tipo de xacemento é normal que non se vexan. Habería que ser, nin o líder os vai descubrir, porque non afectan a topografía do terreno. E iso pasa probablemente en todos estes xacementos, e cando falen mañá ou esta tarde os arqueólogos, os que saben de como se fan as prospeccións, probablemente incidirán sobre moito tema destos. Pero eso, circunstancialmente, nun territorio tan antropizado como o noso, fai que un castro, que sí debería ser visible, en Taramancos, a pesar de facer tres prospeccións sobre ela e incluso un propio control do inicio das excavacións, non aparece hasta a fase de control, cando a máquina excavadora está excavando. E cando esa máquina excavadora está excavando porque está construída unha ponte 200 metros máis abaixo, que está coas pías levantadas e que non se pode construir. En ese caso, aínda así, non se perde o patrimonio cultural. Lóxicamente, non é compatible o efecto da obra pública con ese patrimonio. Entonces, faise unha excavación en área, excávase íntegramente ese patrimonio cultural, extraise del todo o coñecemento e todos os materiais mobles que é posible solventar, e feito toda esa, completada esa investigación, pois pasa a vía sobre estes exemplos, bueno, pois vedes que a maior parte das excavacións que se están facendo en Galicia, isto xa o vimos o de Castrelo en Laxe, pois un pouco esas estruturas que nos enseñaba antes Carlos en planta, e que sí tamén é certo, aquí o que está mal, o erro, é na apreciación inicial do tamaño do castro. Ese castro, como víamos no caso do Concello de Zas, estaba pintado no planeamento. Da mesma forma, coa súa área de protección, e da mesma forma que estaba pintada a estrada no planeamento. E cando se pintou a estrada no planeamento, aproximouse a área de protección pensando que iba a haber espacio suficiente. Por qué? Porque as propias áreas de protección, e sobre eso tenemos que facer unha reflexión tamén no futuro, son un risco para o patrimonio cultural. Porque se nós protexemos moito territorio con áreas de protección, estamos deixando moito territorio que non se toca hasta que é necesario para facer unha infraestructura que pasa por ela. Nós estamos salvaguardando espacios libres sin outras edificacións, sin outras pequenas actuacións privadas, sin outras explotacións gandeiras, porque están en áreas de protección. E que logo é un terreno moi apetitoso para o que deseña a autovía, porque pode ir trazando con un coste de expropiación mínimo, porque hai moi pouca infraestructura que tal. Trazar este patrimonio ten que ser coherente. A apreciación de todo este patrimonio e das áreas de protección non pode ser limitada ao ben e a súa área de protección, ten que ser extendida a todo un territorio. Non se trata de ir sorteando mámoas, de ir sorteando áreas de protección. Trátase de facer unha actuación coherente no patrimonio, no territorio e na paisaxe. Xa por acabar, estas actuacións, isto é o aeroporto da Coruña no ano 1985. Isto é o aeroporto de Coruña agora. Estáse trazando unha ampliación do aeroporto da Coruña, en donde aquel pequena vila que había aquí, pois aparece completamente, se expropia e se desaparece. Neste pequeno conxunto que había aquí, había tres pazos, media dúcia de horras e unha serie de elementos. Bueno, aquí a medida correctora, pois é o traslado, este é un dos pazos que estaba protegido, estaba arruinado, outro este, por aquí vedes algún dos horras, non? A medida correctora é a desmontaxe de todos esos elementos, o seu traslado e a súa posterior remontaxe, incluso mantendo a propia estrutura non íntegra, o sea, non é repetir a posición, porque non, sino facendo unha estrutura urbana del rueiro entre esos edificios protegidos e todos os outros. Edificio o conxunto que se vai quedar AENA con el e xestionar posteriormente, porque ahora mesmo AENA ve este elemento como un elemento de recurso económico. Di, oye, é un suelo, un espacio que eu podo vender e comercializar. Ben, estos son os edificios no estado no que estaban, vedes que algún deles xa estaban nas ruínas e tal, estos son os edificios de ahora. Bueno, pois o investimento total que fai AENA para facer este traslado é de 1.280.000 euros. É prácticamente o que ten a Consellería de Cultura, a Dirección Xeral de Patrimonio para intervir en todo o patrimonio cultural de Galicia, en un ano. Bueno, aquí utilízase para facer un ano. É moitos cartos, e son moitos cartos públicos. Bueno, pois é o 1,56% da obra. E eso sin contar as expropiacións. Entón, o que ao mellor convén, ou ao mellor que a reflexión que temos que facer é se estes investimentos que se están facendo con fondos públicos no patrimonio cultural, o que temos é que coordinar entre todos, buscar un objetivo para que de verdad salvagarden a maior parte do patrimonio cultural. Si estos investimentos, si esas obras, si esas excavacións que compre facer en obra, unha vez a obra empezada e co as esteos da ponte a 100 metros, se fan antes nunha fase de desbroce, lóxicamente costará máis, e ao mellor hai que facer unha expropiación temporal, e ao mellor para facer unha expropiación temporal ou para pedirlle a un paisano unha leira de patacas, hai que pagarlle algo. Pero todo o que paguemos e toda esa excavación feita antes, ao mellor nos aforra moitísimo tempo, non sei canto era o da autovía, os 4 anos que levou construir unha autovía. E de unha autovía que estaba presupostada en 21 meses, que leve 4 anos, esos 3 anos de aforro, ou 2 anos e pico de aforro, probablemente económicamente compensan o mellor facer un desbroce previo nunha zona e facer unha excavación previa nunha zona para, no caso de que interese, no caso de que a valoración cultural dese elemento así o exixa, no caso de que ese elemento sea imprescindible para caracterizar a paisaxe e o territorio e con elo o patrimonio cultural de Galicia, teñamos que conservalo. E na fase, moito antes de que teñamos un adxudicatario, moito antes de que empecemos a facer o alicerce dunha pía, poder corrixir esa autovía. Esa autovía, o AVE, ou o que sexa. Porque as solucións fanse, non se destrúe o patrimonio. Cando o AVE atopa un castro, isto é Bendoiro en Lalín, aquí está o castro de Bendoiro coñecido, a medida correctora entendía que era suficiente pasar por aquí co AVE en superficie, como leva un control, aparece un pequeno castrelo aquí, un castro máis pequeniño relacionado co castro principal nesta zona. E oblígaselle, e non quería usar ese termo, probablemente chegase a un acordo co ADIF, e modifícase o proxecto da autovía, do AVE. E o AVE pasa en túnel, e seguimos tendo o castro aquí, e seguimos tendo o pequeno castro aquí, e incluso fíxose un proxecto de posta en valor con unha señalización que, bueno, pois hoxe a señalización xa está un pouco perdida. Ben, é posible introducir estes cambios, pero estes cambios sobre a marcha, con un adxudicatario con nome e apelido NIF, E con prazo e contrato, supón sempre unha discusión moi complicada. Levar esta discusión, levar este proceso a unha fase o máis previa posible da intervención sempre vai ser beneficioso. Desde o punto de vista do investimento en patrimonio cultural, ao mellor non é máis barato. Pero desde o punto de vista de investimento total e desde o punto de vista de salvaguardar obxectivos comuns, de salvaguardar patrimonio común, probablemente sí o sexa. Aquí unha comparanza entre os expedientes de impacto ambiental que tramitou a miña subdirección o ano 2012 e o 2013. Isto que sale aquí disparado é o Plan Eólico de Galicia, 92 expedientes de impacto ambiental, 92 parques eólicos. Pero aquí hai dous aeroportos, e hai 4 ou 5 autovías, e hai probablemente líneas de red eléctrica española, pois 4 ou 5 que conectan con Portugal. Cada expediente desos, nesa dimensión que falamos hoxe de proxectos, pois son 5 ou 6 caixas deste tamaño. Bueno, pois o ano na nosa subdirección vemos dunha media de 200 expedientes dese tipo. E aí está Rafa, que antes comentaba as súas dúbidas e os seus compañeiros. Na parte de arquitectura, pois, temos un arquitecto. Entre as 4 ou 5 persoas que hai ao ano teñen que ver 200 expedientes deste tipo. Teñen que comprobar que están incluídos todos os bens que están protexidos, que forman parte dese inventario, e que están incluídos cos seus entornos de protección. E ademais procuran, porque saben o risco que hai para o interese público, que esos bens ademais estén ben incluídos, correxindo a veces erros de transcripción ao plano que fai o propio arqueólogo, ou o propio delineante, ou a persoa que dibuixa o espacio, o documento, o estudio de impacto ambiental. O que non poden facer eles, o que non pode facer ninguén, é descubrir o que non se coñece. O que non podemos facer é facer todas as prospeccións que necesitaríamos facer deso. E para facer eso é para o que nos temos que poñer de acordo. E no que temos que solicitar dos nosos xefes, e dos nosos xefes políticos, e entre os nosos xefes políticos, do xefe económico, decir que dote e que articulen os medios para poder facer esos investimentos no momento que hai que facelo. Porque probablemente facendo no momento que hai que facelo, ganaremos moito todos, e polo menos ganaremos axilidade e ganaremos seguridade xurídica para o promotor, que no fondo é o que di a nova lei de evaluación de impacto ambiental. Nada máis que, bueno, por un dato, as obras públicas, o sea, promovidas pola administración pública, supoñen do orden do 40%, do 37% de todos esos trámites de impacto ambiental que se ven ao ano na subida. O sea, hai un 60% máis que é promotor privado, que non temos hoxe sentado aquí, e que é outro problema que habería que ver. Por último, facendo todo isto, nunha situación ideal, aínda cando fagamos unha estructura, cando fagamos calquera obra pública, a Consellería de Cultura, a Dirección Xeral de Patrimonio, seguirá dicindo que hai que facela con control arqueolóxico. E esos controles arqueolóxicos seguirán descubrindo e aportando ao patrimonio cultural de Galicia novos bens como este fondo de cabaña da época da Edade do Bronce, que non se poden ver e que a única forma de descubrilos é excavando. Moitas gracias. Ben, son as 2:20. Organizativamente pensábamos en que podíamos facer unhas preguntas con un tempo un pouco máis longo, pero temos 10 minutos, 20, sí, 10 minutos en que preguntas tipo de aclaración poden ser pertinentes, habida conta que a final da xornada a noite temos un debate máis amplio en que se poden falar de discusión, non? En este sentido, eu quería facer unha pequena observación. A min, de verdad, que tanta información, sobre todo na intervención de Manolo Chaín sobre o tema do impacto ambiental e a experiencia, que é moi interesante, porque todos estes fenómenos son estrictamente, como decía ben Juan antes ao principio, son elementos propios da visibilización dos procesos de patrimonialización cultural nas eiras de responsabilidade de os que a teñen, non? Pero tamén está a ciudadanía, comprobando cousas, percibindo procesos de información de o que está pasando. Por poñer un caso, no xacemento de Coeches, porque saber eso, o que está pasando, non sabemos o ouro que é eso, que riqueza é eso. É unha riqueza tan extraordinaria en que pode levarse desde o punto de vista didáctico, pedagógico a nivel social, esa sensibilidade e esa autoidentificación co propio patrimonio enormemente. É unha oportunidade, e iso é importante tamén ter en conta, e que digo isto para que se temos ese debate pola tarde non esquecernos de todo isto, non? Eu, personalmente, tanto dato como foi aquí dado, pode un pouco perder un pouco o sentido do árbore, non? E o árbore que nosotros queríamos poñer aquí en esta xornada, en esta intervención, era realmente a situación real e como debía de ser os inventarios. Porque eu teño en conta o que se dixo aquí, pero tamén teño en conta o que se dixo nas intervencións anteriores. Hubo unha institucional educadísima e cordialidade institucional, pero se dixo claramente que os catálogos non estaban suficientemente adaptados. E eu salín ao paso dicindo: "Oiga, eu penso que a responsabilidade cívica dentro do Estado de Dereito, se estamos en este proceso tamén, profundizar aí moito". Bueno, entón, eso, dito eso por delante, a min a vara adiante, no sentido de decir: "Oye, temos que falar de esto, dos inventarios". A min se me surden as preguntas que me surden cada vez que facemos unha sesión deste tipo. Estos elementos que son aparecidos dentro do inventario, hai unha resolución administrativa de incorporación ao registro, ao inventario? Porque eso é o que fai administrativamente un elemento inventariado e registrado. Bien, si eso é así. No, sí, efectivamente o proceso é máis, o sea, está sendo máis complexo. Debería poder ser así. Debería poder ser así e procuraremos que sea así, pero normalmente vai ligado a outro tipo de procesos, que é incorporar a información, registrala e incorporala normalmente no procedimento de aprobación do plan ou catálogo municipal, que agora mismo é o proceso máis frecuente en relación cos medios e ca disposición de medios materiais que hai para elo, non? Pero efectivamente se recollen e se incorporan, pero digamos que faltaría un proceso, un protocolo administrativo de incorporación inmediata, por así decirlo, de resposta máis breve. A incorporación ao arquivo da Sí, no, eso sí. Eso non, eso desde luego. Sí. No, pero estamos a falar Sí, do proceso de como administrativo. Se a garantía que este entre no inventario, no registro do inventario, como inventariado simplemente, como catalogado ou BIC. Isto é importante porque é unha garantía para os que somos aficionados ao patrimonio e nos gustaría que tuviese ese nivel de protección que fai un acto administrativo. Eso por un lado. Despois, por outro lado, eu quería dicir, hombre, é ben certo que as infraestructuras hai que levarlas adiante porque non significa progreso, que é unha cuestión decimonónica de principio de século. Significa coa calidad de vida, significa riqueza, significa moitísimas cousas. En eso ninguén está fora de lugar. Pero o que se pretende é buscar un encontro, un lugar de encontro con o que é patrimonio e a necesidade e a pertinencia de transformar o territorio. Eu son seu sabedor que para facer unha tortilla hai que romper os huevos. Si non, non se fai a tortilla. E a tortilla esta que estamos a facer é todo ese tema de progreso, por utilizar unha palabra decimonónica, evolución, de control, dominio da naturaleza, todos estos aspectos que están. Pero, en ese sentido, esa cordialidade que ten que haber entre un senso e outro senso é buscarse un encontro. E en ese encontro, os temas de patrimonio hoxe en día teñen unha sensibilidade diferente a como era a sensibilidade de 10 anos ou 20 anos, non? E hoxe en día, por exemplo, con a sensibilidade medioambiental, a compromiso co patrimonio natural, o compromiso co patrimonio, digamos, a paisaxe como patrimonio e o patrimonio inmoble que está soportado por un e organizando un territorio, hoxe en día non se concibe, se non é necesario, intervir na rotura de unha unidade como pode ser a Ría de Ferrol, con todo o sistema de baterías, conjuntamente cunha sonara ao fondo da ría e unha bocana da ría interferida paisajísticamente no patrimonio natural, no patrimonio ambiental, rompendo a estrutura. Pois, se non hai máis remedio que facelo, estou de acordo con Manuel, pero a mí me dá a impresión de que exixe moito máis que na época de Coello, porque hoxe en día a sensibilidade nos autoobriga individualmente e colectivamente a máis. E porque é distinto a percepción do patrimonio. Entonces, en ese aspecto non hai tantos defensores do patrimonio, porque eu sei de sobra o esforzo continuo que fai a Dirección Xeral de Patrimonio en este sentido e que moitas veces se encontra, pois eso, pois moi, digamos, comprimida. Pero, quero concretar, rematar, a mí dá a impresión de que para buscar ese encontro entre a necesidade da infraestructura, recrear a paisaxe, a continuación creativa da paisaxe como estado permanente e vivo, exige ter en conta unha idea actualizada e unha sensibilidade actualizada do que é o patrimonio. E entonces os esquemas, e todo sí que se pode falar e traballar conjuntamente, transversalmente e interdisciplinarmente e intersectorialmente de tú a tú, porque si non, non. E entonces en ese aspecto eu mando esta reflexión, si podemos ir introducindo nos debates da tarde e nas preguntas, nos rogos e preguntas de cada intervención. Bueno, quero cortar, porque, por exemplo, hai unha cuestión que non se está a decir, pero hai hoxe en día unha lei de paisaxe, hai unha idea, o plan do litoral, as directrices de ordenación do territorio. Son expresiones actualizadas de que esa sensibilidade asumida por las administracións dé un salto cualitativo hacia adiante extraordinario. Outra cousa é que os alcaldes dos concellos, cando queres facer un plan, tendo en conta as directrices, e as directrices que lle dá cando lle presenta a Suiza o borrador de Isa para que non sei que, as queran aceptar e meter nos seus planeamentos. Eso é outro problema. É outro problema que se resolve en outros foros. Ou se resolve simplemente dicindo, bueno, pois mira, mellor non traballar así, porque hai unha serie de cuestións que están aí. Pois entonces, en ese aspecto, tamén fago un reclamo, oiga, que hai que hablar, sacouse aí antes do tema do plan de ordenación do litoral, das directrices de ordenación do litoral, pero dunha forma negativa. Non estaba a vía romana que ven de Baraga metida na ordenación do litoral. Pois mire, pero hai outras tantas cousas extraordinarias nas directrices de ordenación do territorio que eso para min é unha vaga pela que continuamente se pode estar incorporando. Non sei se pode, unhas directrices de ordenación do territorio poden ter unha modificación puntual, pero se la poden ter que modifiquen puntualmente as directrices e que metan esa vía, non? Bueno, pregunta se hai algunha por camiño. Bueno, pois así, moi ben, perfecto, Felipe. Non unha pregunta, porque non é unha pregunta, é solamente unha proposta que máis seguro que chega tarde, porque non é viable, pero eu levo desde primeira hora da mañá, perdón, a mellor é simplemente un problema meu e non é de ninguén máis na sala, o que me extrañaría. Eu desde primeira hora da mañá levo ouvindo, empezaches ti, Iago, dicindo que había tres exemplos graves ou dramáticos que foran Sarria, Monterrey e Castro de Coesas. Eu non teño nin idea de que van ningún dos deses tres exemplos. No. En particular, bueno, voume decatando polo que se van comentando en diferentes intervencións de que pasou no Castro de Coeses, podo facerme cargo do seu dramatismo, pero non teño nin idea. E me preocupa porque dá en certa medida a impresión de que Coeses está aquí sobrevolando A sesión como un deus ex máquina que funcionará casi como unha espoleta para plantexar un cambio de paradigma. Felipe. Entón, tería seguramente sido bon incorporar a estas xornadas, ou mellor aínda se pode facer en 5 minutos, unha explicación rápida de que foi o que pasou no Castro de Coeses, porque ao mellor incluso non pasou nada moi distinto ao que ten ocurrido en outros casos, ou nada que non se poda justificar, non sei. Sí, Felipe, sí, comprendido ese tema. Podemos esgotar un minuto e quizáis Manolo Chaín outro minuto ou Juan. Vamos a ver, eu saquei ese tema para verificar e comunicar e facer visible un feito que era o seguinte, que hai unha preocupación de algunhas entidades ou asociacións amigos do patrimonio, por decir así, a comunidade que se dedica a estar cerca do tema do patrimonio e preocuparse, que tomou un posicionamento de preocupación. Me refería a eso. Así o mismo ocurriu en Monterrey, no Castelo, que está ocurrindo en Sarria. E que o Juan o simplificou moi ben cando decía, hablaba dos procesos de patrimonialización cultural que estaban estando presentes na asunción de esas cuestións e esa participación. Yo me refería a eso. A eso. O Coeses, por a solicitud de esas asociacións vencelladas ao patrimonio da provincia de Lugo e Concello de Lugo, mandou ao Consello de Cultura Galega un dossier solicitando unha preocupación e un informe. O que hizo o Consello de Cultura Galega é escoitar a esas asociacións. O que hizo o Consello de Cultura Galega, como lle correspondía, era obligado por recibir información e por cordialidade institucional, é preguntarlle que pasaba con Coeses á Dirección Xeral de Patrimonio. Bien, con esas dos informacións, obriga, unha vez que entra unha solicitud de unha preocupación e dun informe, o Consello hizo o seu informe na sección de patrimonio. Pero no debate que se quería suscitar en aquel momento non era exactamente este tema, ¿no? Este tema xa o explicou ahora Manolo Chaín e pode explicar máis se el cree convinte. Sí, bueno, por solucionar a dúbida de Felipe e de algún outro membro que este no auditorio, intento facelo brevemente. Coeses é un xacemento que aparece no marco da construción da autovía Lugo-Santiago de Compostela, no seu paso polo extremo oeste, creo que, no, este da cidade de Lugo, no? Da outra banda do río Miño, en unha zona agrícola. Tanto nos estudios de impacto ambiental como nos estudios das distintos tramos desa autovía que se fan, en ningún deles aparece en ningunha das prospeccións un castro. Si aparecen outros bens que estaban algúns coñecidos previamente, que formaban parte do Inventario de Bens Arqueolóxicos de Galicia e do Inventario Xeral de Patrimonio Cultural de Galicia, e outros que apareceron nas distintas fases de prospección. Esos bens, como é práctica habitual, pois documentanse, grafíanse nos planos, evalúase o seu efecto ambiental, no caso de que teñan algún efecto, propóñense medidas correctoras que, basicamente, neste caso, non eran tan directamente sobre os propios bens, sino que foi unha modificación de trazado da propia autovía. Desde a traza inicial, modifícase ese trazado intentando solventar ou non afectar a unha pequena iglesia que había nesa zona e un conxunto de mámoas que había un pouco máis hacia o oeste. Apróbase o proxecto e o Fomento que fai o contrato dese tramo que, debido, supoño, tamén ás cuestións económicas e de xestión desas obras, son tramos moi pequenos de obra, ou moi cortos de obra, non? Entón, ese tramo iníciase as obras e ten un control arqueolóxico. Nese control arqueolóxico, no, en fase de obra, atópase que hai un castro no medio da traza, ou afectado pola traza. É un castro que debía ser coñecido porque é aparente no territorio, que por determinadas circunstancias, porque está cuberto de vegetación e porque está no interior dunha finca privada, pois non fora visto. Pois aí, probablemente, por ir marcando posibles. explicacións, o control, a prospección arqueolóxica non foi o suficientemente intensiva ou inquisidora de preguntas e non conseguiu que o propietario dunha finca lle deixara entrar a unha finca que aínda non era pública cando se está facendo a prospección para comprobar se dentro da súa finca había ou non había un castro. Fomento, coñecido este dato, insisto, coa autopista en obras, propón un novo cambio de trazado, que sería o segundo. Entón di, bueno, mire, eu teñome que mover dentro do que teño ahora aprobado dentro do proxecto. Entón voume ir máis hacia o oeste, intentando salvagardar todo o castro, fíxalle un ámbito de protección en todos os cento e pico metros, 200 metros do castro, entran, son cento e pico, non chegan a ser os 200, fais unha nova prospección dese corredor por onde vai pasar ese tramo, esa modificación de autovía, e iníciase, autorízase de novo esa construcción. Vólvese a poñer un control de obra, e nese control de obra volve a aparecer outro xacemento. Fase o proxecto normal, que é entonces un sondeo dese xacemento. Sondéase todo o xacemento e aparecen unha serie de estruturas, aparentemente son unhas excavacións no terreo, unhas vasixas, eu creo que é edad de bronce, de ferro, non? E tamén aparentemente sin ningunha vinculación cronolóxica co castro, que o castro non se excavou, pero a cronoloxía do castro, século I antes de Cristo, estímase pola cronoloxía normal dos castros nese ámbito da zona de Lugo. Esa fase de sondeos amplíase a unha excavación en área. En esa excavación en área, porque había aparecido o que podía dar a intención de que era un anel lítico, unha estrutura de forma de anel, excávase íntegramente e vinculada ou próxima, vinculada topográficamente ou xeográficamente a esa estrutura, aparecen unhas fosas de, non sabemos se enterramentos ou non, porque aínda que aparecen baixelas e elementos que poden estar relacionados con enterramentos, creo que nos informes, que aínda estamos esperando a última memoria final, pero nos informes non aparece ningún resto humano, cousa que tampouco é rara no noso territorio, non? Degradación do... Sí, e en este proceso, que foi longo, como... No, perdón, por acabar. Un segundinho. No, é que acabo en 5 minutos, porque eu creo que é importante. No, por suposto. Fomento volve a facer unha cuarta modificación. Entón, o que fai Fomento é estreitar no límite do que lle permite a súa norma de construción de estradas, eliminando todos os arcéns e todo o elemento construtivo desa estrada, para pasar polo corredor que tiña autorizado, pola franxa que tiña expropiado, salvando íntegramente o círculo lítico. O círculo lítico consérvase, excávase en área, toda a área afectada pola construcción da estrada, e construíse a estrada. Sí. Cambiando o tema de resolución da trincheira. Trincheira que estaba verificada e construída por un lado, a dereita, e por, creo que o norte e por oeste, por o sur, no? Por o sur. Estaban feitas mentre se facía este proceso de investigación e investigación arqueológica, ¿no? Con lo cual, as maniobras que se podían establecer, dicen os que a mí me preocupa poñer en coñecemento de estas asociacións, este grupo humano que estaba preocupado por esta situación do patrimonio vinculado a esta parroquia, de que participan en coñecer, en querer dar unha opinión, e isto realmente foi moi positivo, e é o que eu quería destacar e sigo destacando como unha proposta de que como se debe ter en conta en todos estes procesos o tema de información en ese protocolo que falaba o presidente do Consello, que falamos todos, un protocolo para establecer a cordialidade da búsqueda do encontro entre distintas administracións que sectorialmente lle compete e lle obriga a intervir. Nos estamos esquecendo do Concello, e eu personalmente quero poñer ao Concello como as máis das importantes administracións responsables deste asunto. En todo. Entonces, en esa cuestión é donde nos debemos de encontrar aquí, encontrar para buscar unhas boas prácticas, para buscar unha folla de ruta, un roteiro, e para buscar unha serie de cuestións en que, dende logo, non deben de deixar de participar estas, digamos, a comunidade didáctica, pedagóxica, científica, amante do patrimonio, veciños, etcétera, etcétera. Por qué? Porque son eles os que definen e caracterizan en todo momento cal é o valor patrimonial, a conciencia de patrimonio, e que a nós, volvo a repetir o que decía ao principio, tócanos administrar. Neste caso, tamén en relación coa pregunta que facías antes, o Castro incorporouse ao planeamento xeral aos 2 meses de ter atopado, porque además dábase a circunstancia que estaba en relación, co cual, por un informe da Dirección Xeral, dos técnicos da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, incorporouse ao planeamento e ao círculo lítico tamén, o sea que son dous elementos. Eso decía como proposta, entre outras, o informe do Consello de Cultura, que entrase no inventario municipal, que entrase e que non ocurrira eso. De todas maneiras, eu podo asegurar que ese castro, si se fai un traballo de campo, non se ve, se toca. Pero o problema non foi o castro, o problema foi os xacementos que aparecen. Perdona, non vou entrar esa discusión. O castro foi o que o castro estaba ali, o castro estaba catalogado, bueno. Bueno, ao mellor, Rafa, ao mellor se superamos que estaba o Castro ali, pois a autopista xa en inicio, en esa fase previa, pois ao mellor facía un... No lo sabemos, no lo sabemos. Y en el transcurso de las obras de la autovía es cuando sale un yacimiento que no era conocido y no era visible. Bueno, vale, la verdad que lo importante para nosotros, y vuelvo a repetir, es realmente en esos procesos se inicia aí unha manifestación dun proceso de patrimonialización cultural que vai a un determinados personas que se preocupan polo patrimonio e que o Consello de Cultura o que lle viu a conta é dicir, oye, é posible ter unha xuntanza que os técnicos da Dirección General de Patrimonio, explicar as vosas opinións, escoitar as opinións deles, e iso o que fixo ser unha institución de encontro a dúas partes que non estaban en contacto en ese momento. No, eu creo que foi unha cousa moi positiva, non? Eu creo tanto para nós como para eles. Claro. E eso nos explicamos naquel momento cales eran o que nós coñecíamos naquel momento, que é un proceso que vai continuando, decía que aínda nos falta a memoria final das últimas excavacións, porque fixéronse aínda hai uns meses, están ese proceso de elaboración de análisis e estudio. Eu creo, polo menos polos datos que nós temos, que a última reunión que tuvemos desde a Dirección Xeral con Fomento, que tamén que son unhas relacións moi cotiás, frecuentes e cordiais, pois probablemente exista unha publicación ou algún ámbito, un marco de difusión dese coñecemento que temos ahora do noso patrimonio cultural, aproveitando esa actuación, pois non sei se publicación de unha pequena publicación ou unha exposición ou algún acto así que sí. Fomento desenvolverá. Vou facer unha pregunta e rematamos, se les parece ben. Canto supuxo esa investigación arqueolóxica no cómputo do tramo? No cómputo do tramo non o sei. A excavación arqueolóxica que foi a actuación directa arqueolóxica estuvo cerca dos 500.000 de euros, 400 e pico. A valoración que facía Fomento dos traballos complementarios, pois aporte de maquinaria, tempo, rondou o 1.000.000 de euros. Superaba o investimento, a previsión que había nese tramo para arqueoloxía. Superaba para todo o tramo de arqueoloxía. Non o superaba en moito, pero superaba. Que pasa? Que eso, afortunadamente, aínda que nese tramo había outros xacementos, non apareceu outro xacemento. Se apareceu outro xacemento, pois claro... Lóxicamente, por sacar enseñanzas, si eso hubiera sido localizado todo ese proceso anteriormente, se hubiera evitado posiblemente parte. Eu creo que se que hubiera evitado son tempos de paralización, que creo que teñen unha valoración económica. No quiero alargar. Perdón, perdón. Es que el tema es inevitable. Me da la impresión, por lo que habéis descrito, que el tema es inevitable. Sí, vamos a ver. O círculo lítico. Que a lo mejor no es ni el 1%, pero más Que se pierde. el 1% de cosas de este estilo que van a suceder. Porque, además, también, por lo que habéis comentado, aquí, por un lado, está la inevitabilidad, que además se junta con la relevancia. Es decir, que además ha ido a dar de bruces con un yacimiento especialmente importante, especialmente significativo. De hecho, es fatalismo casi, que ocurran esas dos cosas juntas, ¿no? A ver, un yacimiento es importante, pero dentro de eso puede haber tasas de relevancia. Las cosas, la verdad es que creo que uno de los que les a la mesa es triste que esto ocurra, es lamentable, es importante efectivamente que se genere el concurso de todas las partes, incluyendo la comunidad, cuando ocurra, que se hable, que el conflicto que es inevitable y está bueno, porque el conflicto es simplemente una expresión del punto de vista de cada una de las partes, es un punto de vista legítimo con seguridad, entonces eso hay que canalizarlo, si no se canaliza, pues es diálogo, es algo que nos hemos olvidado a menudo. Dicho todo eso, seguramente el caso de Coeses es inevitable, tenemos que asumir que obra pública es unha ocurrencia. Sí. O único por aportar unha cousa é precisamente esa valoración, é que eu creo que o que manifesta Iago neste caso é a evidencia de que está habendo procesos novos que son, e vou ser correcto, penso, as plataformas, os Facebook, os grupos, e digamos, a movilización do medio bueno, da difusión das opinións que movilizan ou axudan a movilizar e visibilizan pois certos, pois chamémoslle efectos de procedementos de patrimonialización, afectos que se crean ou que se reforzan e tal, e que son factores que son relativos, bueno, non son novidosos, non se inventa nada, pero son relativos, sí, son positivos na medida que colaboran sempre que todas as partes sexan honestas nese proceso, son positivas na medida que colaboran a discusión e tal, pero que en realidade estánse poñendo ou están estendendo o ámbito de a sociedade a un ámbito máis amplo do que era habitual. Eu penso que a novidade bueno, que sobre estes procesos que sempre existiron, non? Sempre puderon existir, pero agora teñen este outro percorrido. Eu penso que o que pasa en algunha medida dos que se falaron, non? Por non tampouco incidir. En outro momento seguirá. Bueno, pois isto era o que realmente se intentaba e queda para continuarse pola tarde ás 4:30. Gracias.